Ben, boa tarde, benvidas e benvidos á sesión plenaria de hoxe. Vamos a dar comezo á orde do día establecida, logo faremos algunha modificación que irei comentando. Vou a agradecer, como sempre, de antemán o respeto ao silencio da sala. Ademais, hoxe acordamos cumprir estritamente os turnos de palabra dos correspondentes concelleiros e concelleiras. Teremos aquí o cronómetro para que se respeten os puntos e sexa máis áxil. Ben, o primeiro punto da orde do día é a aprobación da ata da sesión anterior ordinaria realizada en data 29 de novembro de 2024. Non habendo máis que debatir, pasamos á votación. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Ben, apróbase por unanimidade. O segundo punto da orde do día é tamén unha aprobación de acta da sesión anterior, en este caso extraordinaria e urxente, realizada en data 9 de decembro de 2024. Ben, pasamos á votación tamén. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Ben, queda aprobada por unanimidade. O terceiro punto da orde do día de hoxe é tamén a aprobación da ata da sesión extraordinaria urxente realizada en data 20 de xaneiro de 2025. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Ben, queda aprobada tamén esta sesión por unanimidade. Pasamos agora ao punto 4 da orde do día. Sí. Que a proposta de alcaldía para a aprobación do convenio Proxecto Máis Rueiro de transformación digital e modernización para levar a cabo o censo de vivendas dos municipios da provincia de Pontevedra. Expón o concelleiro Antón Iglesias. Boa noite a todos e a todas. Bueno, este punto non quero estenderme demasiado, máis ben todo o contrario, tendo en conta que xa no último pleno extraordinario que fixemos se tratou. Simplemente quero dar resposta aos problemas que naquel pleno extraordinario pois se comentaron respecto á maneira en que se trouxo o punto. Entón, todo o que se propoñía naquel punto foi, en principio, todo o mundo comentou que estaba de acordo coa proposta, que estaba de acordo co que se pretendía e coa iniciativa, pero finalmente non se aprobou, dando as razóns que se daban eran porque non se tivera información en tempo e forma, entre outras cousas. Nese caso, agora que volvemos a traer hoxe, hai que recordar que isto foi a comisión, que todo o mundo entendo que tuvo acceso suficiente ao expediente e que, ademais, se convocou unha xunta de voceiros específica para ese tema para o venres pasado. Outra das cuestións que se puso sobre a mesa a hora de non apoiar a proposta nese pleno extraordinario foi que había dúbidas sobre se estaba ou non estaba aínda en prazo a súa aprobación. Nese sentido, quero dicir que a propia Diputación Provincial enviou un requerimento ao Concello onde se nos dá un prazo de 10 días para enviarlles a aprobación plenaria desta proposta. Por lo tanto, resulta evidente que sí estamos en prazo. De feito, o prazo máximo que nos indicaron é ese de 10 días nese requerimento. Entón, entendo que quedan respostadas as dúbidas e os problemas que había no pleno anterior e agardo que se manteña a opinión que todos os grupos manifestaron naquel pleno respecto a que apoiaban o que se buscaba co proxecto de Máis Rueiro e que todos considerábamos que era algo positivo para os veciños e veciñas de Cangas e ao funcionamento do Concello en xeral. Por agora nada máis, gracias. Ben, abrimos o primeiro turno de palabras. Aurora. Ola, boa noite a todos e a todas. Vamos a votar que sí, evidentemente, xa o fixemos no pleno extraordinario, entonces vamos a repetir a votación. Grazas. Boas noites a todos e a todas. Bueno, como ben dixo a compañeira, xa nos votamos a favor no pleno urxente e imos a votar a favor outra vez.
Boas tardes ou boas noites a todas e a todos. Bueno, empezando polas verbas do compañeiro Iglesias, decir que se hoxe estamos en prazo, como nos trasladaron, o primeiro que nos trasladaron o día 20 para justificar o pleno extraordinario é que era o último día, que remataba o plazo do último, o día 20. Entonces, que alguén mo explique. Pero está claro o que sucedeu. Este goberno, pois, lóxicamente, como moitos outros municipios, quere acceder a unha subvención que establece a Diputación de Pontevedra e o día 12 xa está informado, 12 de decembro, xa está informado polo secretario, con todos os parabéns, e o día 20 estaba claro que remataba o plazo según as bases que remitiu e según o escrito que remitiu a Diputación de Pontevedra. Remataba o 20 de decembro. Ata aí creo que estamos todos de acordo. Pero o goberno de Cangas decide que, bueno, deixémolo ir e deciden aprazar a súa aprobación porque non teñen claro como facelo. Eso foi a sensación que transmitiron desde o primeiro momento. Pasou o día 20 de decembro, aquí non se trullo, pudo vir o pleno extraordinario do día 9, non se trullo, van pasando os días e filtran os medios de comunicación que se vai celebrar un pleno extraordinario o día 15 de xaneiro, en concreto para tratar o tema dunha das obras, aprobar o proxecto das obras do Plan Mais Provincia, en concreto a piscina. Así queda e así se transmitiu os medios de comunicación. Nós non temos ninguna notificación de nada. Na mesma semana fálase que xa non é o día 15, que vai ao día 17. Era un mércores, pasaron para un vernes. E siguen mantendo o mismo. E cal é a nosa sorpresa que o día 17 ás 12:30, con menos de 24 horas legais, convócasenos un pleno extraordinario para o día 20 e non ten nada que ver con Plan Mais Provincia. Aparece o Plan Mais Concello, o Plan Mais Rueiro. É dicir, o tema está claro. Tuveron os seus conflitos e os seus problemas internos e decidiron cambiar da noite para mañán, según o que transmiten o que lle transmitiron vostedes os medios de comunicación, deciden cambiar o contido do pleno extraordinario. Vostedes mesmos. Lóxicamente, nos xa no seu día dixemos que estábamos totalmente de acordo con a aprobación deste tipo, pero a realidade é que a Diputación de Pontevedra, gobernada polo PP, ven a solucionar a chapuza do goberno de Cangas que fixo cando xa tiña que ter justificado antes do 20 de decembro esta subvención, foille dando plazos de gracia que xa non estaban contemplados en ningunhas bases. E a día 31 sí se poden aprobar, pero a día 20 non tiña máis prazo. Creo que é cuestión de tirar para adiante, rematar, pero de que entonen o mea culpa de que a xestión foi bastante deficiente por parte do Concello de Cangas. Nada máis por agora. Abrimos o segundo turno de palabra. Agora sí, Victoria, queres intervir? 3 minutos en este turno. Sí, bueno, desde a alternativa o único que vamos a reiterar é o mesmo que dixemos no pleno extraordinario un luns ás 9 da mañá, que o que nós buscamos son canales de diálogo, conciliación e respeto mutuo, respeto que se faltou naquel pleno con respecto a esta concelleira, por non notificársenos en tempo e en prazo o pleno, o asunto a tratar, nin as dúbidas existentes dentro do propio expediente, tal como nomeou neste momento o voceiro do Partido Popular. Reiteramos a nosa posición nese sentido, é dicir, é tan sinxelo como facer unha chamada de teléfono que non se nos fixo. Nos convocaron polos medios de comunicación en asuntos distintos, en datas distintas, foi o 15, foi o 17 e finalmente foi o día 20, ás 9 da mañá, reiteramos. Os que non formamos parte do goberno non temos unha dedicación exclusiva, temos os nosos postos de traballo e as nosas responsabilidades, as cales temos que preavisar con tempo suficiente e non foi esa notificación que se nos dou traslada. Entón, a alternativa único que quere facer mención hoxe aquí é que outra convocatoria dese estilo non se volva a repetir, porque a alternativa non vai pasar por esas.
Bueno, decirlle ao concelleiro do Partido Popular que está falando vostede da piscina do Plan máis provincia e que non é o Plan máis provincia, que é o Plan provincial extraordinario, máis que nada por aclarar que non é dentro do Plan máis provincia que ainda non están os proxectos. Ben, por aclarar o tema dos prazos, efectivamente, o prazo da convocatoria acaba o día 20, como vostede di, pero este goberno sempre actuou en coordinación coa Diputación Provincial. Se lle indicou que tiñamos problemas para ter ese pleno antes do día 20 e en coordinación coa Diputación se quedou en facelo para o que tiñamos previsto de extraordinario o día 15 de xaneiro. Non había, por parte da Diputación, ningún problema nese sentido. Evidentemente, tiñamos ese compromiso coa Diputación e por iso insistimos en facer o pleno extraordinario para poder cumplir con ese compromiso. Cando nese pleno do luns 17, se non equivoco, 21, saliu o voto negativo e se lle transmitiu á Diputación o resultado da votación e que, polo tanto, Cangas nos iba a adherir, foi entón cando a Diputación nos envía o requerimento dun prazo de 10 días para enviarlo, pero evidentemente eso foi a posteriori desa votación. O acordo que tiñamos con eles era telo a mediados de xaneiro e era o que intentamos facer e por iso se convocou ese pleno extraordinario. Que nun momento determinado ese pleno iba a haber outro punto, sí, pero non foi, pero o que tiñamos que cumplir era o compromiso que este goberno tiña coa Diputación de Pontevedra de levar o máis rueiro antes deste final de mes, deste 31 de xaneiro. Entonces, esa é a explicación dos prazos e sempre se fixo en coordinación coa Diputación. Nada máis, gracias. Ben, bueno, polo menos vamos sabendo máis cousas. O que desgraciadamente non tivemos posibilidade de saber o día 20. Volvo a repetir. O día 20 aparecenos unha convocatoria ás 9 da mañá dun pleno extraordinario que, como dixe a señora Portas, non creo que sea a forma máis adecuada de convocar a concelleiros que xa teñen planificada a semana encima persoas que hasta deuse a casualidade dúas persoas que tiveron que anular as súas citas profesionais por este pleno e non se nos avisou nada ni se fixo ni unha mísera chamada de teléfono. Decir que creo que non queren entonar o mea culpa ni recoñecer que o pleno foi convocado dunha forma bastante irrespetuosa cara á corporación municipal e volver a repetir a mesma frase. A Deputación de Pontevedra, ao final, é a que salva a mala xestión do goberno de Cangas, tendo que dar 3 plazos diferentes cando o plazo rematara, como ben dixo vostede, o 20 de diciembro. Esa é a realidade. Tivo que dar 3 plazos diferentes para que Cangas poida ceder. É a única responsabilidade diso de que en vez de estar a día 20 de decembro, veña aprobado a 31 de xaneiro, é única e exclusivamente do goberno de Cangas. Nos, lóxicamente, imos votar a favor, como así o transmitimos no pleno do día 20. Ben, correcto. Rematadas todas as intervencións, pasamos a votar o punto e esperemos que sexa, bueno, según o anunciado, con mellor éxito que a última sesión. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada por unanimidade a proposta. Sí. Pasamos agora aos puntos, as mocións. Vamos a facer un pequeno cambio para que os veciños que nos acompañan hoxe aquí poidan tratar os seus puntos en primeiro lugar e calquera que despois se queira ir poida marchar
despois de oír aquel tema que lle interesaba. Pasamos, en primeiro lugar, ao punto 6, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular de apoio á veciñeza para a construción das beirarrúas na EP 1001. Este punto chega ao pleno da man do Partido Popular, é un punto das mulleres do rural de Coiro. Eu invito a subir algunha delas a defender o punto se queren facelo así. Se non hai ninguén que queira subir a defender o punto do colectivo, doulle o paso ao concelleiro a José Luis Gestido. Bueno, boas noites a todos. Non sei, estou mirando se hai alguén da Asociación de Mulleres Rurais de Coiro, pois que intervir. Esta é unha moción, non sei se estaba pendente se viñan ou non, pero bueno, simplemente é unha moción no que puxeronse en contacto con nós para poder presentar esta proposta. Como sabedes, Coiro é unha das parroquias que ten carencia destes servicios viarios na súa principal estrada que vai dende o cruce donde finaliza a carretera de Trigás hasta a carretera de San Blas. É unha obra que creemos que é necesaria, non só é necesaria, senón urxente, xa que falta destas infraestructuras seguras está en poñer en risco a vida dos veciños e veciñas de dita parroquia. Hai tres argumentos principais que destacamos como que é necesaria que esta infraestructura se fagase, como é a seguridade viaria, é a mobilidade sostenible e a desigualdade nas infraestructuras. Paso a argumentar estes tres puntos. Creemos que a ausencia de beirarrúas obriga aos peóns a circular pola estrada ou pola cuneta expóñense a un alto risco de atropelos. Esta situación é especialmente preocupante para grupos vulnerables, nenos que van ao CEIP do Castrillón, persoas maiores e persoas con mobilidade reducida. O aumento de tráfico nesta zona fai o risco de accidentes esa diario evidente. Con respecto á mobilidade sostenible, creemos que a beirarrúas promoverían desplazamentos a pé, reducindo o uso de vehículos, favorecendo un estilo de vida máis saluable e ecolóxico. Tamén queremos que facilitarían o acceso a servicios básicos, escolas e comercios, mellorando a conexión entre parroquias e fortalecendo a cohesión social. E como terceiro punto, destacamos a desigualdade nas infraestructuras. Como sabedes, mentras hai que outras rúas da parroquias como temos a Avenida Espírito Santo e a Rúa de Retirosa contan con beirarrúas, este tramo que é o principal, o centro de dita parroquia, carecen delas. Esta desigualdade injusta debe ser correxida para garantir un tratamento equitativo de todos os veciños e veciñas desta parroquia. Por iso, o que propón esta asociación que estamos defendendo, creemos que, claro, o primeiro punto é apoiar a demanda veciñal da elaboración de un proxecto de beirarrúas dende Trigás a Madalena, e segundo, instar o Goberno Municipal a que se faga o proxecto e posterior inversión da construción de beirarrúas antes descrita. Ben, pois entonces abrimos o primeiro turno de palabra. Aurora, queres intervir? Señora Vitoria. Bueno, por parte do Grupo Municipal, como non podía ser de outra forma, igual que apoiamos a outros colectivos cando trouxeron esta proposta, todo que sexa seguridade vial a cativos, a persoas con dependencia que poidan camiñar seguros, imos apoiala. O que sí gustaríame decirlle ao señor Gestido que aquí no segundo punto di instar ao Goberno Municipal o proxecto e posterior inversión de construcción das beirarrúas antes descritas. Si mal informada non estou, creo que esa carreteira pertence á Diputación. Polo de agora, nada máis. Ora, de novo, compartimos todos os argumentos que expuso o concelleiro do Partido Popular, o señor Gestido, e é evidente que vamos a apoiar a proposta.
simplemente os seguintes comentarios moi breves. Sae, se non me equivoco, a terceira ocasión en que traemos este tipo de cuestións. Primeiro foi a fase 2 e 3 que faltan da Herbeño Madalena, despois a proposta dos colectivos da parroquia do Ío para tamén a estrada de Deputación que vai desde o Igresario ata Vilanova. Agora, e que naquele momento tamén se comentou que faltaría a de Coiro, agora ven a de Coiro. Polo tanto, vendo todo o que nos falta aínda, as dúas fases de Herbeño Madalena, o Ío, Coiro, e en todas é necesario e todas presentan o mesmo tipo de problemas, desde o Grupo Municipal do BNG empezamos a pensar que tal vez sería necesario chegar a algún tipo de acordo coa Diputación para establecer un calendario de actuacións que nos leve, evidentemente, sería con unha perspectiva de bastantes anos, me temo, pero para que establecer prioridades de acordo coa Diputación en cales son as que deberíamos actuar antes, ir preparando xa aquelas tarefas que corresponden ao Concello, como buscar o tema de accesións, etc. etc. E nos vamos a solicitar ese encontro na Diputación para intentar planificar este tipo de actuacións nas carreteras da Diputación que faltan. Por outro lado, indicar que hai dous pequenos fallos, pensamos nas propostas de acordo, que nun caso non ten, penso, maior importancia, e creo que non empeza en Trigás, empeza na Boveta, creo, non? Empeza en Trigás? Vale, pois entonces rectifico eso sin ningún problema. E no caso do segundo punto, o Goberno Municipal non fai o proxecto. Quero dicir, o proxecto, o Goberno Municipal convenia coa Diputación e esta se encarga da redacción do proxecto e da súa execución. A tarefa do Concello, que ten múltiples tarefas tamén, evidentemente, pero non son estas. Entón, nós non vamos ter ningún problema en votar a favor de todas maneiras, pero nos preguntamos se terían algún inconvinte en facer unha pequena modificación en ese sentido, donde quedara máis claro que o que tengo que facer o Goberno Municipal é conveniar, establecer ese convenio coa Diputación. Nada máis. Sí, señora Sagrario, efectivamente son viais da Diputación e efectivamente son eles as que teñen, pero é importante que por parte do Concello, contestando tamén as palabras de señor Antón, que efectivamente é un convenio que tense que chegar coa Diputación. Estamos de acordo con vostede que hai que chegar e sentarse con eles a priorizar, pero é unha labor que teñen que facer vostedes. Nos chegaremos a acordos donde faga falta, estaremos con vostedes para reclamar tanto no IO como na carretera de Herbello e, por suposto, na de Coiro, que estaremos de acordo para priorizar esas construcións. Nada máis. Abrimos o segundo turno. Ben, a alternativa non traía proposta de modificación, porque tal como se acordou aquí un día, as propostas que se traen por parte dos colectivos pois non se modifican ni se enmendan. Por ese motivo non traemos a este escrito ningún tipo de emenda. Volvemos a reiterar o mesmo, para a alternativa o concepto de Beirarrúa cree que é erróneo, pero repetimos, non o vamos a emendar polo que acordamos naquela sesión plenaria. Para nós é evidente que no século no que estamos e o tipo de mobilidade que se intenta promover debería ser outro tipo de concepto e non precisamente de Beirarrúa. Tamén reiteramos que certamente a redacción do proxecto corresponde en todo caso á Deputación, é un vial da Deputación. Concordo completamente coa persoa que expón esta moción por parte do Partido Popular, que o Goberno Municipal do Concello de Cangas é o que ten que facer a xestión para intentar existir cal ten prioridade, e en todo caso decir que a Deputación sí que fixe un estudio de cantidade de vehículos que se moven polos seus viais dentro do noso Concello, co cual posiblemente para eles sería moi fácil marcar as prioridades de cales son os que deberían ir primeiro e cuales non. Pero non está ademais traer esta moción, igual que se apoiou a de Herbello e a Madalena en fase 1, en fase 2 e en fase 3, igual que se apoiou a do IO entre o Viso e Vilanova, evidentemente non pode ser de outra forma que se apoie
esta proposta. Xa reiteramos, nos falta certamente ben o convenio e a complicidade da Deputación neste escrito. Non presentaremos emenda porque xa digo que a presentan e afirman as mulleres do rural, por eso non vamos presentar nada, e evidentemente co que corresponde á alternativa vamos a votar a favor. O que sí que queremos recordar é que, bueno, levamos 2 anos a voltas coa primeira fase de Herbello Madalena, seguimos merendándonos todos os días na prensa que pasa algo, pero resulta que non sabemos que pasa, como o punto anterior, e que xa levamos 2 anos coa cesión dos terreos e nos gustaría ter al menos información, ou ben por parte do goberno, que sería o máis normal, de que está a pasar con un expedente o cual se entregou as cesións xa no momento do mandato anterior, e por que se está a retrasar esa licitación, co que urxe, porque, xa lles digo, hai 5 mocións aprobadas posteriores a esta, e a este ritmo, entre que aprobamos e licitamos, non chegamos. Bueno, eu sí que comentaba o de cambiar o segundo punto de estar a Diputación, porque xa quedaría como un acordo plenario para enviar a Diputación. Por eso decía este cambio, por parte deste goberno non vai haber ningún tipo de problema en solicitalo nós. Digo, porque xa que estamos no pleno, sería un cambio significativo. Pois eu non ten nada que ver con esta moción, pero quero aclarar unha cuestión. As cesións de Herbello Madalena, que me perdonen, pero non se enviaron na corporación anterior. Así que... Sí? Termina o propoñente. Sí, a ver, é unha cuestión de matices con respecto ao segundo punto, ¿no? Porque o primeiro creo que está claro, pero entendemos que a instancia é a propio Concello quen ten que instar a Diputación. É dicir, eu que estaba instando o Goberno Municipal que inste a Diputación o quen corresponda. Non hai ningún problema de matizar ese punto, se esa na propia acta desta sesión ou como escrito, bueno, pero gustaríame, como non hai nadie da asociación, como dixo Victoria, pois creo que é unha moción presentada por eles. Por miña parte non creo, pero bueno, eu creo que é un matiz moi claro, que é o Concello de Cangas, o Goberno Municipal, que ten que instar a Diputación que incluya nos seus plans de subvencións para esta carretera. Eu non vou matizar, eu creo que non hai problema. Comenta o secretario que temos que ter claro o texto que se vai a votar, que dicir, se vamos a facer ou non modificacións, a ver, en principio, non temos por costume modificar textos que veñen dos colectivos. Ao mesmo tempo, é certo que os colectivos a veces pois non teñen claro como son os procedimentos. Bueno, eu creo que aquí todos temos claro cal é o espírito da moción e o que eles e elas pretenden, de maneira que incluso aprobando a moción con este texto se tramitará como se tramitaron todas estas peticións da maneira correcta. Eu creo que non é necesario, todos temos claro o que hai que facer. Si dase por rematado ou non? Perdón, eu creo que instar eu creo que o texto, se o secretario creo que convinte, pois instar ao Goberno Municipal de Cangas a que solicite á Deputación Provincial de Pontevedra o proxecto de posterior inversión da construción de berrarúas antes descritas. A ver, os propoñentes da moción sodes vos. Eu simplemente o decía porque normalmente non o facemos. Se vos o queredes cambiar non temos inconvenientes, se preferides que vaya así. Eu xo decía porque como normalmente non modificamos as mocións veciñais, pero se aceptas, nos supoño que non temos inconveniente en aceptar o cambio. Deste texto, como repito outra vez por si acaso, instar ao Goberno Municipal de Cangas a que solicite á Deputación Provincial de Pontevedra o proxecto e posterior inversión da construción das beiras rúas antes descrita. Sí. Ben, correcto, expostas todas as intervencións, eu penso máis que vai haber unanimidade para aprobar o punto. Pasamos á votación. Votos en contra,
Abstencións e votos a favor. Ben, queda aprobada esta moción, queda aprobada por unanimidade. Adiamos agora o punto que iba de número 9, que sería a moción do Grupo Municipal do BNG sobre o consultorio do IO. Dou paso ao concelleiro. Bueno, non sei se algún dos colectivos que, ao fin e ao cabo, solicitaron que se incluíra este punto na orde do día queren facer algún tipo de intervención ou previa ou non. E nese caso, se interrompiría. Lanzamos esa invitación e a pregunta. Se algún quere vir a intervir, está convidado. Se non, seguimos a orde do día como normalmente. Voulle pedir ao concelleiro que explique a proposta, porque senón non queda recollida na acta, porque claro, non vira a micro. Por xa non sei que número de veces trouxemos este asunto a pleno, e me temo que seguiremos traendo polo rumbo que levamos. Como acaba de indicar o veciño que interviu, a intención desta moción é manifestar desde o pleno da Corporación Municipal o apoio á reivindicación dos veciños e o rexeitamento á decisión unilateral dos Sergas de pechar o consultorio do IO, que sabemos perfectamente que é unha instalación que debería ser provisional, completamente provisional, pero que non se cumple a condición para pechala. A condición para pechala, agora cando leas propostas, quedará claro, a condición para pechar ese consultorio é que estea construído a infraestructura do centro de saúde para IO e Aldán, que estaba previsto desde o ano 2012 no terreno que este Concello puso a disposición dos Sergas. Entón, como non se cumple esa condición, a postura da xerencia dos Sergas completamente unilateral, estamos amosando, ou queremos que se amose, o rexeitamento desta corporación esa decisión. E ata o punto de que sabemos que son feitos consumados, pero non vamos a aceptar esa devolución de chaves. É unha cuestión xa de dignidade, o non aceptar as chaves. Entón, a proposta que se trae a pleno é o Pleno do Concello de Cangas manifesta o seu rexeitamento á decisión unilateral dos Sergas e reitera a solicitude de reapertura do consultorio do IO. 2. Instar a Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia a que solucione definitivamente as deficiencias nas infraestructuras dedicadas á atención sanitaria no noso Concello coa construción do centro de saúde previsto na parcela sita no Viso, Limens, cedida para tal efecto desde o mes de maio de 2012. E 3, evidentemente, dar traslado dos dous acordos anteriores á Consellería de Sanidade e á Xerencia da Área Sanitaria dos Sergas. Gracias por agora, nada máis. Abrimos o primeiro turno de palabras. Recordo que comezamos co orde normal e pecha sempre o propoñente. Señora Aurora Prieto. Bueno, como ben dixo o compañeiro do BNG, sei cantas veces viñemos co mismo, non sei cal é o problema porque os veciños do IO non temos que ter un centro de saúde e un consultorio e un médico que nos poida atender como calquer cidadano do século XXI e, bueno, pois, ojalá fora esta a última vez que temos que traer esta petición e que nos atendan o que estamos pedindo, que non estamos pedindo nada que non teñamos que ter por dereito. Así que totalmente de acordo e que, por favor, os que están na Consellería de Sanidade, na Xunta ou onde están, que atendan que non estamos pedindo porque non temos outra cousa que facer. Estamos pedindo porque non temos médico,
que é algo moi esencial, máximo donde estamos, ali coas infraestructuras que temos, que é imposible acceder a ir ao médico donde nos mandan en Aldán. Por ahora nada máis. Ben, a ver, temos que recordar que a cesión do local da Unión era unha cesión temporal, ben? Mentras non se edificaba o Centro de Saúde e o Aldán. Os terreos están á disposición dos Sergas, non fai falta reiteralo, comentaron os compañeiros anteriores. E as pequenas reformas, se a eso se lle pode chamar reformas, feitas no Centro de Saúde, mellor dito consultorio de Aldán, tampouco cubre a demanda de ambas parroquias, non? Evidentemente, o que hai que loitar é polo compromiso de que o Sergas acabe construindo o que quedou de construir na parcela na que o Concello lle puxo a disposición. Pero igualmente para nós temos dúas grandes dúbidas. Unha, temos un consultorio pechado desde o ano 20 sin saber se dentro temos culebras, ratos ou conexos, a porta pechada dun edificio municipal que se rehabilitou con cartos municipais e que se carece de saber como está dentro en este momento, porque é evidente que o Sergas o usou de almacén desde o COVID. E segundo, non sabemos, tras un acordo que se fixo na Mesa de Sanidade, porque a día de hoxe aínda non se pediu reunión co Conselleiro de Sanidade por parte desta corporación, e se sigue pensando que non se ten absolutamente nada que falar con el, porque foron as declaracións que lemos na prensa do Goberno Municipal. Entón, deixamos aí esas dúas preguntas. Bueno, por parte do Grupo Socialista imos votar a favor, como non podía ser de outra maneira. Sempre defenderemos a sanidade pública. Sí que me gustaría comentar que sempre estamos comentando que pois cada día vamos a maior, cada día temos menos acceso pois de autobuses. Entonces, creo que con todos os fundamentos que traemos, o que no seu día ou no mes anterior o Partido Popular traía que necesitábamos pedir máis transporte, que a carencia que temos de transporte sí que estaría ben volver a ter un consultorio no IO para xente que non ten pois de alguna maneira forma de chegar aquí. Por de agora nada máis. Ben, boas tardes a todas e a todos. Eu comenzo por decir que todos os grupos que están neste momento no goberno, todos, o Bloque Nacionalista Galego, o Partido Socialista de Galicia e Esquerda Unida, todos eles prometeron no IO, na campaña electoral, a cambio dos votos dos veciños e veciñas do IO, prometeron que ían abrir o consultorio do IO. Todos o prometeron. Eses son vostedes. Un goberno de falsedades e de mentiras, porque prometer algo e saber que non se pode cumprir chámase enganar. Está aberto o consultorio? Non, claro que non. Porque non é algo que dependa dun goberno municipal, e moito menos dun goberno municipal que o único que fixo polos veciños e veciñas do IO, o único que fixo foi aparecer cada 15 días e usar un megáfono. Esa é a realidade. Facer loita política dun problema de saúde. É a realidade. Cantas veces foron vostedes a defender e solicitar nos despachos que se construa un novo centro de saúde para Aldán e o IO? Ningunha. Ningunha. Dende que están vostedes non se convocou ni unha soa vez a Mesa da Sanidade. Datos. Que fixo este goberno de propaganda pola sanidade en Cangas? Nada de nada. Vostedes defenden a sanidade dende o sillón e van cada 15 días a facer campaña e despois volven ao sillón. E eses son vostedes. Pero claro, cando os veciños lles tiran das orellas por enganalos, cando os veciños e veciñas lles piden que non vayan os políticos ás súas manifestacións como sucede agora, aí pensan e din, bueno, imos levar unha moción que amose o noso compromiso. Quedan retratados, son vostedes, papel mollado e mentiras.
Vostedes non cumpliron ningún dos acordos plenarios existentes e consensuados por todos nós para realmente facer algo pola mellora da sanidade en Cangas. Non cumpliron. Digan, cantas veces máis van a usar a sanidade para facer política? Nos comprometemos a que as prazas do IO non desaparezan. Nos comprometemos a iso, e así é, na realidade, non desapareceron. Nos comprometemos a que no momento que exista unha parcela consensuada entre as dúas parroquias, que foi o último acordo... Araceli, por favor. Repito que pedí silencio na sala porque senón non hai maneira de que discurra o pleno con tranquilidade. Por favor. Nos comprometemos a que no momento que exista unha parcela consensuada entre as dúas parroquias, que foi o último acordo plenario aprobado por esta corporación, por todos os grupos da corporación, nos comprometemos a que nese momento loitaremos pola construción dun centro de saúde Aldán IO, porque iso que queremos, un centro de saúde Aldán IO. Nos comprometemos a loitar pola infraestructura sanitaria que Cangas precisa, unha infraestructura que este goberno non quere, porque podemos ver para Moaña, aprendan, ali se manifestan, pero son o bloque dos listos. Eles protestan, pero firman coa Consellería de Sanidade. Protestan, pero firman coa Consellería de Sanidade, negocian e aí está o resultado. Na primavera terá Moaña un novo centro de saúde. En Cangas non temos o bloque dos listos, temos o que temos e a maiores en compañía... Loli, vamos a ver. Chegamos a un acordo de respeto mutuo. Nos non vos estamos chamando os parvos, nin cousa parecida. Tampouco. Sí, me temo que sí, non negues a evidencia. Por favor. 3 patas para un banco que coxea por todos lados. E por esa regla de 3 non temos centro de saúde Aldán IO, non temos melloras no centro de saúde de Cangas, non temos nova infraestructura sanitaria en Cangas, non temos nada. Pero o que si temos é papel mollado. As estrelas das concentracións. Os veciños e as veciñas do IO reclaman asistencia sanitaria e é o que temos que facer, traballar para facer diso unha realidade. Traballar e non perder de vista que Cangas somos o único concello no que non se fixo nada para obter estas infraestructuras sanitarias. O único concello no que non se fixo nada. Algo terá que ver o goberno. Algo terá que ver. Vostedes non teñen capacidade de xestión e falan os feitos. E se usa a sanidade como arma política. Esa é a realidade. Se usa a sanidade como arma política. Eu creo que todos nós, toda a corporación, debería buscar solucións para todos os veciños e veciñas de Cangas e para todos os veciños e veciñas do IO. Solucións, pero sen engaños. Non nos leva a nada estar nesta loita de engano. Nos mantemos a palabra dada, mantemos o que dixemos sempre. Aínda non estou en tempo, Mantemos o que dixemos sempre. No, porque tuven que parar 2 veces. É igual. Mira, teño 3 minutos 40, pero da igual. No, da igual. A ver, fixemos un acordo entre todos de intentar non molestar. Ás veces facemos recesos e se abren turnos de palabra, etc. E logo teredes turno nos rogos e preguntas. Pero mentre os concelleiros de bando a bando falan, pois temos que respetalos, estemos de acordo ou non. Agora, habrá outros concelleiros que manifestarán outros pareceres e debemos de respetar a todos e a todas. Así que eu, de verdade, que vos agradezo que sigamos mantendo o tono que tuvemos ata agora. Pecha o primeiro turno o propoñente. Bueno, os listos de BNG de Moaña, en vez de facer as concentracións cada 15 días, fanas cada semana. Ao mellor tamén iso deberíamos pasar a facelo. E os listos de BNG de Moaña puseron a disposición os terrenos para a infraestructura. Pero que resulta que
que os tontos do BNG de Cangas tamén compraron os terrenos. Sí, hai máis de 15 anos, e se puxeron a exposición no ano 2012. No ano 2012. Así que os tontos do BNG de Cangas tamén cumpliron con esa parte. Entón, ao mellor tampouco hai tanta diferencia e tanta crítica que facer nese aspecto en concreto. Vale? Despois, iso de que non se fai neses terrenos porque non son adecuados, porque non hai consenso entre as dúas parroquias, é un invento que levan vendendo desde desde o ano 2012, basicamente, para ter a excusa para non facelo. Porque como a excusa era que non hai terreno, pero despois resulta que se había terreno, vamos a poñer de excusa que non hai consenso entre as dúas parroquias. E iso hai que demostralo, esa falta de consenso, porque non é certa. Eso, polas dúas críticas que se fixeron aquí ou as dúas razóns que se intentan traer aquí para explicar por que non hai centro de saúde Aldán Oío na parcela posta a disposición da Xunta desde o ano 2012. Esas son as explicacións. E creo que me vou a quedar aquí porque eu non quero faltar ao respeto. E entonces, se sigo, o mellor acabo facendo. E eu non quero facer. Abrimos agora o segundo turno de palabra. Señora Prieto. Bueno, falas de compromiso. O compromiso do PP foi que se iba a facer o centro de saúde Aldán Oío, onde están os terrenos, como todos sabemos. Bueno, o compromiso do PP, vale? O señor Enrique Sotelo, candidato que despois colleu a alcaldía, de que se iba a facer no ano 2012 que iba a facerse o centro de saúde Aldán Oío. E tamén che quero recordar que ti eres goberno. Ti eres goberno no Parlamento. Non? Pois eu tinha entendido que sí. E desde o goberno do Parlamento tamén se poden facer moitas cousas por Cangas. Outra cousa é que o mellor non esteas ali para pedir estas cousas ou vayas a tomar café solamente. Señora Vitoria Portas, turno. Ou renuncia. Bueno, pido disculpas a todos os veciños e veciñas presentes porque veño dun proceso gripal que me tivo metida en cama e de verdade que non estou para estes saraos hoxe. Empecei o primer punto da orden do día pedindo respeto mutuo e, bueno, pois estamos no segundo punto e xa nos falta. Sinceramente, bueno, a veciñanza ten que vir ao pleno, ten que escoitar a todas as partes, e de agradecer que cada parte recoñeza o seu punto de vista e cada un decide despois o seu voto. Eu creo que non é necesario faltar respeto uns a outros porque creo que, ademais, nos leva a un punto que creo que é penosa e non me extraña que despois a xente queira escapar da política porque se cree que todos somos iguais. A verdade é que a min tamén me crea así un pouquiño deso. Vamos ir ao que importa neste caso. Non vou reiterar a miña primeira intervención porque creo que o dixen clarísimo. Non se me contestou por parte do ponente do partido do BNG por que se sigue sin pedir ou se considera que non se debe falar co conselleiro. Creo que se ten moitas cousas que falar co conselleiro e se sigue sin contestarnos. Damos por feito que a resposta é que non se ten pensado falar con el, porque a preguntei literalmente. E tamén me preocupa, porque así me ten que preocupar, porque se meteron moitos cartos no edificio da Unión, porque é un edificio municipal, porque é de uso veciñal, e sinceramente me preocupa moito en que situación se está ese baixo. Unha cousa é que o Concello defenda que ten que seguir existindo un consultorio no IO, que a Alternativa vai defender sempre, pero sobre todas as cousas ten que construir unha infraestructura sanitaria, un centro de saúde tal como se acordou na parcela en que se lle indicou, porque naquel momento non tiña problemas. Pero outra cousa moi distinta é como se atopa en este momento ese baixo dese centro. Se saleu na prensa dicindo que a alcaldesa buscaba un convenio de cesión e como non o atopou, bueno, pois mandou un documento que ni siquiera di que se rechazan as chaves, eu non sei se se leu, simplemente que, bueno, que non se estaba moito de acordo co que decía o escrito que mandou o Sergas. Eu creo que o Sergas ni siquiera sabía que estaba escribindo, todo hai que decilo. Solo que hai unha cuestión que clara, temos un edificio municipal que se cedeu
no 2015, e sí que existe documento deso, o Sergas para facer un uso concreto que era un consultorio médico, ben? Un edificio que está claro que é de titularidade municipal e que como calquer cesionario, o ten que entregar tal como recibiu. Ben? Exista contrato de cesión, exista ou non convenio de cesión. Entón, desde a alternativa o que se solicita a esta corporación, en todo caso, é que se lle reclame a supervisión mediante un técnico municipal e un técnico do Sergas dese espacio, e como estamos convencidos que o Sergas non o está entregando nas condicións nas que o Concello lle entregou, que faga reformas que teña que facer nese centro. E non estamos dicindo que se deixe ter o consultorio, pero sí que se nos devolva en condicións. Pasaron os 3 minutos. Porque así o di clarísimamente o Código Civil. Ben, según... Seguinte turno de palabra, ¿no? Entonces, remata en este caso o segundo turno Partido Popular e logo pecha Antón. Ben, comenzou a intervención o señor conselleiro Benega dicindo este asunto, traemos a pleno este asunto outra vez. Este asunto xamais se trouxo a pleno, xamais. O que traíamos a pleno era o novo centro de saúde Aldán Oío. Iso yo digo para que o sepa. Este non se trouxo. Despois, ven vostede aquí presumindo que un goberno de Benega. No 2012 vostedes xa non gobernaban, vale? Vostedes o que fixeron foi facer unha operación de tesourería, vale? Para mercar o terreo máis caro que se mercou por parte do Concello de Cangas, 1.500 metros por 400.000 euros. Pero pagou o goberno entrante do Partido Popular, 400.000 máis IVA. Esa foi a gran operación de tesourería do Bloque Nacionalista Galego. Pero, bueno, quen tuvo que pagar foi o goberno que entrou, que o pagou. Un goberno que loitou porque o IO tivera un consultorio mentras non houvese un centro de saúde. Porque ese consultorio está aí gracias a un goberno do Partido Popular. Ese consultorio, dende as nosas filas, pelexamos para que non se pechara. Digan o que digan vostedes. Sabe o que decían vostedes? Vostedes decían en declaracións á prensa do Bloque Nacionalista Galego de Cangas que o ambulatorio na Casa da Unión era un cuchitril e que non había que gastar nada. Eses eran vostedes, os que non querían mini consultorios. Así que non me veña aquí facendo patria, porque non o creo. Vostedes que tiñan unha resolución do Sergas un mes antes e estaban calados e non llo decían os veciños. Por eso digo aquí que sí, que enganaron. Nos xamais enganamos. Dixemos que íbamos loitar polo cupo do IO. E loitamos e loitaremos polo cupo do IO. Sempre. E o de que non existía, hai 2.000 e pico firmas de xente de Aldán que non quería esa parcela, por eso se falou da idoneidade. E a última moción aprobada que fai referencia ao Centro de Saúde Aldán IO, moción de Avante, vale? Creo que non é Partido Popular. Instar a Xunta a construción dun centro de saúde do IO e Aldán nos terreos cedidos ao Sergas ou noutro na ubicación máis idónea. Ese é o compromiso da corporación. Por iso, lle digo que o que di vostede non é certo. Nada máis. Por pechar con un último tema que é o famoso a defensa do cupo. Creo que os veciños do IO e creo que os de Aldán tampouco non lles vale o cupo en Cangas, que parece ser que é para onde o Sergas pretende levarnos a todos. Porque tal como están mantendo o centro de Aldán, vai acabar, supoño, que pechando exactamente igual que o do IO, dadas as más condicións. E entonces teremos o cupo, sí, e vostedes defenden o cupo, pero terémoslo aquí en Cangas. Eso é o que nos leva a esa defensa do cupo. Ben, vamos a pasar a votar esta moción, pero sí que quero facer a miña apreciación, que recordar unha vez máis a todos os sabedes a competencia de sanidade e da Xunta de Galiza. Por lo tanto, como decía a señora Aurora,
O goberno que goberna decide sobre a sanidade e a Xunta de Galicia, que en este caso Loli ben o sabe, que vai ao Parlamento a cotío. Ben, aclarado isto, lembrar que sí hubo mesa de sanidade e que sí seguiremos estando do lado dos veciños, porque efectivamente poucas cousas hai máis políticas que a sanidade. O digo agora e o digo continuamente. Si hai xente que lle molesta a presencia dos partidos políticos afín coas súas causas, cousa que dudo, me parece extraño, porque ao fin e ao cabo a política é a vida en sociedade, polo tanto todo é política. A pesar de que esa xente que pretenda facernos creer o contrario, todo, cada cousa que facemos na nosa vida vivindo na sociedade é política. Polo tanto, esta materia en concreto, como decía Aurora, é crucial para todos e todas e cada un de nós. As chaves non se recollerán hasta que a vontade do pobo do Io diga o contrario. E foi unha decisión tomada e acordada con eles. O escrito que se lle enviou á Sanidade era para que xustificase, polo menos un pouco máis dignamente, a súa decisión de pechar o consultorio. Efectivamente, cando os veciños do Io decían que queren as chaves e abrir o local, ali estarán a disposición deles. Sí que se reuniu o goberno e os veciños o saben, co xerente da área, que ademais é o que lle compete directamente a nosa área, e a mensaxe foi clara e contundente e o dixen no seu día. Ese consultorio non se vai a abrir. Por iso a xente se está manifestando desde entón cada 15 días. E foi claro e meridiano, cousa que hasta a min personalmente me sorprendeu, porque o habitual é que te enganen un pouco para que vayas tendo algo máis de paciencia, pero non, a folla de ruta é que vai haber unha concentración da sanidade, a folla de ruta é abrir un centro unitario para todo Cangas, incluídas as urxencias de Moaña, que igual tamén están bastante fastidiados con este tema, e pechar todos os demais, o sea, que pechar todas as demais instalacións do Concello de Cangas, tanto a que hai agora mesmo en Aldán, como a que hai agora mesmo no centro de Cangas. E nos dixemos que non estábamos a favor de centralizar, senón de manter e mellorar o que hai, usar o terreo, e, si, por suposto, facer un car na rúa, como se ten falado tantas outras ocasións, pero claramente non é o mesmo modelo. Dito isto, para non prolongar máis o punto, penso que todos temos claros a postura sobre o asunto. Pasamos a votar a moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada a moción con 11 votos a favor. Pido, por favor, tamén que se levante o brazo, que tampouco dá tanto traballo. En fin. Pasamos, agora si retomamos a orde establecida do pleno. Por favor, vos rogo que non fagades moito ruído se vades a marchar. O seguinte punto da orde do día é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a cobertura da telefonía móvil. Eu doulle paso ao propoñente.
Ben, retomamos, doulle paso a propoñente, Dolores Hermelo. Ben, esta moción que hoxe traemos aquí debería ser un paso importante que mellorase a conectividade no noso municipio. Unha mellora especialmente en zoas como pode ser Donón, Nerga, Darbo, Limén, San Roque, Avenida de Marín, Herbello e todas as chamadas zoas oscuras polas operadoras. Todos nós coñecemos os problemas que acarresa a falta de cobertura e, sen embargo, non facemos nada. Unha cobertura móvil deficiente na vida cotidiá pode ser a diferenza entre traballar ou non, a diferenza entre estudiar ou non, a diferencia entre poder recibir auxilio ou non recibilo. E, por suposto, manter estas diferenzas será manter a desigualdade entre os veciños e as veciñas do noso pobo. Nas zoas mencionadas existe unha clara demanda por parte dos veciños para que se dea unha solución a este problema de cobertura. Unha demanda de que se traballe e se propoñan as infraestructuras necesarias para poder ter en todos os lugares da nosa vila unha cobertura boa e garantida. Pedimos na moción unha elaboración dun estudo técnico e preciso, un estudo en colaboración coas operadoras de telecomunicacións ou co Ministerio de Transformación Digital que busque mellorar a infraestructura actual. Este estudo terá como fin identificar as necesidades concretas en cada lugar e ver as melloras posibles a realizar para que a desigualdade existente na actualidade neste servizo desapareza. Lembren que a Lei de Comunicacións Europea e todos os fondos que dende o Ministerio se adican teñen o mesmo fin, garantir a igual cobertura de todos os cidadáns. Son as operadoras as que teñen a obriga de investir, porque foron as operadoras as que se beneficiaron dos cartos que acompañaban a esta lei, xa sexa mediante os programas europeos ou os nacionais. O noso Concello ten a obriga de velar para que isto se cumpla. Debe explorar todas as fontes de financiamento externas, non soamente apoiarnos nas operadoras de telecomunicacións para non ser reos delas. Existen liñas de financiamento, programas destinados á mellora da conectividade en zoas con deficiente cobertura por falta de infraestructuras. Estes fondos son os adecuados para reducir a fenda digital e para mellorar os servizos de telecomunicacións, especialmente en áreas rurais ou menos accesibles. O Goberno de España tamén ten programas adicados a mellorar a conectividade e a cobertura, como Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia, ou existen fondos específicos que ten o Ministerio de Asuntos Económicos e Transformación Digital destinados a mellora da cobertura de telecomunicacións e as súas infraestructuras alí onde o servizo non teña calidade. Por todo isto, traemos esta moción e solicitamos nela un estudo técnico, instar o Concello a coordinarse coas operadoras de telefonía para realizar un estudo técnico exhaustivo nas zoas afectadas. Este estudo deberá incluir medicións de intensidade e calidade do sinal, a análise das infraestructuras de telecomunicacións existentes, a avaliación da viabilidade para instalar novas antenas, estacións repetidoras ou outras melloras técnicas necesarias. Segundo punto, coordinar coas operadoras de telecomunicacións, establecer un diálogo fluido coas principais operadoras de telefonía para instar ao incremento do investimento en infraestructuras. As accións poderían incluir instalación de novas torres de telecomunicacións ou desenvolvemento de microceldas ou outros dispositivos que melloren a cobertura nas zonas problemáticas. Terceiro punto de acordo, crear un canal de comunicación cos veciños, por en marcha un mecanismo de comunicación directo entre o Concello e a veciñanza das zoas afectadas, e este canal serviría para realizar un seguimento continuo da situación, para informar sobre os avances nas accións correctivas e para recoller novas incidencias ou problemas persistentes. En definitiva, esta proposta concreta consistiría en que o Concello avalíe todas as opcións e que podamos ser capaces, dende esta corporación, de usar as ferramentas necesarias para que esta desigualdade en cobertura que actualmente existe entre os nosos veciños deixe de existir. Nada máis. Gracias. Moi ben. Abrimos esta primeira quenda. Señora Aurora Prieto. Señora Vitória Portas. Señor Martínez. Bueno, decir que falando cos técnicos, sí que comentaban que fai 2 anos sí que se lle mandou as zonas oscuras a FEGAM
da cal pois non tuveron contestación. Aquí pon que na contorna da Avenida Marín, fai anos, sí que había unha antena e que por protestas veciñais se sacou. Por dar un pouco de información sobre as antenas de Cangas, aquí hai un total de 20 antenas de telefonía móvil, que inclúen 2G, 3G, 4G e 5G. Por suposto, imos apoiar a moción porque consideramos que todas as parroquias teñen que ter cobertura. Por lo de agora, nada máis. O Grupo Municipal do BNG vai apoiar a proposta presentada polo Partido Popular. Manifestar únicamente a nosa preocupación polo que pode ser o recebemento mellor de algúns veciños cando seguramente, coñecendo como funciona o sistema de telecomunicacións de móviles, suxiran as operadoras e os técnicos que posiblemente a mellor solución sexa a instalación, como ben indican vostedes na súa moción, de microceldas, e xa sabemos que, como comentou a compañeira, xa nun caso, no caso da Unidade de Marín, existía unha que foi retirada a petición dos veciños, pero de todas maneiras agardemos que, dado o tempo transcorrido desde aquela, existan solucións que permitan non necesitar ese tipo de microcelas tan cerca de sitios que os veciños non lles gustan, aínda que eu personalmente considero que a nivel técnico non existen problemas de ningún tipo, pero sabemos que non é ben recibida por parte da cidadanía. Entón, agardemos que non sexa necesario e que non se urban problemas nese sentido. Entón, vamos a apoiar evidentemente a proposta e agardemos que se solucionen os problemas dos que vostede falar e que todos coñecemos e compartimos. Ben, agradezo o apoio, decir que é certo que a antena da Avenida de Marín se quitou por problemas coa veciñanza, problemas basados, bueno, en historias que nunca se poideron comprobar, pero aquí non se trata de pôr antenas en todos os sitios, sino como di a propia moción, estas celdas, que non son antenas propiamente ditas, non xeran o mesmo medo ou pavor que poden xerar as antenas. Por iso se fala dun canal directo coa veciñanza, porque hai que explicarlo todo, por iso se fala dos tipos de infraestructuras que poden ser necesarios ou millores dependendo das zonas. Claro que pode haber aquí 20 antenas, como vostede di, pero, señora Martínez, o certo é que temos zonas oscuras. E temos zonas oscuras e son veciños de Cangas e veciñas que teñen os mesmos dereitos que os que están en zonas con 4G, 5G, os mesmos. Entón, bueno, a moción presentada é clara, a exposición de motivos en si mesma ofrece ferramentas para poder acadar o fin que se pretende, que non é outro máis que dar cobertura a todo o mundo, acabar dunha vez por todas con estes problemas que afectan o noso concello. O modelo pode ser o que se considere, municipal, privado, mixto, sempre que as empresas do sector realicen os investimentos precisos a cambio, elas o fan, de beneficios fiscais ou ben de incentivos locais, maior número de abonados, etc. Que iso é o que as move. O Concello o que ten que facer é axilizar os trámites para que estas infraestructuras se podan instalar ou ben directamente o Concello ir a estes fondos e manexalo. Por iso digo que está aberto e se pode facer de moitos xeitos. Aproveitar os fondos europeos ou os do propio Ministerio, reducir a carga económica, que sería facelo con fondos propios e que non afectase o orzamento municipal, levar a cabo o que esta moción propón, pois creo que sería dar un trato equitativo a todos os veciños que vivan na zoa onde vivan dentro do noso Concello podan ter a mesma cobertura. Fortaleceríamos a colaboración público-privada coas operadoras e o que nos daría melloras de futuro en conectividade. Non esquecemos que a mellora da cobertura equivale a unha mellora económica e social na nosa vila, xa que permitiría tamén a implantación de novos servicios ou negocios que agora mesmo en zonas de pouca cobertura non é posible. O resumen, entendemos que esta moción é positiva e é de futuro e o corpo da mesma xa explica as diferentes opcións que creemos que podemos baraxar dende este Concello. Se respetamos os puntos e aproveitamos os recursos, eu creo que lograremos que o noso Concello elimine
os puntos escuros en canto a cobertura e, dende logo, respetando sempre aos veciños e as veciñas en canto ás demandas concretas de cada zona. Nada máis. Moi ben, teríamos unha segunda oportunidade para falar. Non? Sí? Boas noites. Dende Seguridade estánse a mirar uns novos produtos técnicos, programas técnicos, estáse a estudiar para eles mismos poder esas zonas oscuras que hai en Cangas para que, sabes, para os problemas que teñen eles de comunicación. Entonces tamén despois incrementaránse tamén para os usuarios, os veciños. Entonces aí tamén xa crearemos un gran avance, vale? Ben, sí, coñecemos a opción que manexan dende Seguridade, pero, bueno, creo que a moción, bueno, vai de outra cousa e é unha moción completa que, precisamente, o mellor con esta moción é se facemos uso dos fondos necesarios, pois non é algo que teñamos que pagar dende aquí, dende o Concello, sino que hai fondos suficientes e o que temos que facer, bueno, é traballar nese tipo de axudas e subvencións que nos ofrecen tanto o Ministerio como os fondos europeos. Entón, nos parece máis interesante e creo que bastante máis ampla esta solución que a que manexa o propio Departamento de Seguridade. Nada máis. Ben, pois entón pasamos a votar a moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada así esta moción por unanimidade. A seguinte moción da orde do día é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o apoio ao Entroido. Doulle paso á propoñente en este caso. Boas noites. O Entroido é unha tradición, unha parte da nosa cultura que a todos nos gusta e que está morrendo neste pobo. O Entroido en Cangas ten sido unha gran festa no pasado, pero pouco a pouco foi a menos. Xa só quedan 2 comparsas as cales non contan coa axuda do Concello e, polo tanto, é imposible poder ofrecer aos veciños o Entroido que están a demandar. Podemos decatarnos que o Entroido en Ío en Aldán estaba rotado de xente de comparsas, mentres que en Cangas, nada. Os veciños marchan incluso o Entroido de Moaña ou de Bueu, porque é moito mellor que o de Cangas. Bueno, igual que tantas outras cousas, nos últimos anos sempre vamos tarde, mal e arrastro. Este ano, a data do Entroido é a principio de marzo. Este equipo de goberno ten un mes por diante para, se queren e teñen intención, poder facer algo o pobo de Cangas, non como o ano pasado, que se gastou en alugar unha carpa a cal estivo baleira, por non chegar a acordos entre o Concello e as comparsas, custándolle cartos a todos os cangueses, ou igual que non se puido desfrutar do tradicional enterro do Momo como leva sendo 47 anos. Por todo exposto, presentamos as seguintes propostas de acordo. O Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a que organice unha reunión para poder realizar este ano un entroido no casco urbán como sempre se fixo. O Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a que poña a dispor da organización os medios logísticos ao igual que se fai nas parroquias. O Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a que, como sempre se fixo, exista unha partida económica para poder celebrar o enterro do Momo, buscando así revitalizar algo tan noso. E o Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a elaborar un plan para a creación de novas comparsas. E, por último, o Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a impulsar para que o Entroido volva a ser unha das festas emblema da vila de Cangas. Bueno, non podemos estar máis de acordo coa descripción que fai o PP nesta moción. Eu, desde a Concellería que dirixo, sabemos e asumimos que o Entroido é un costumbre tan antigo como arraigado na vila. O Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a que organice unha reunión para poder realizar este ano un Entroido no casco urbán como sempre se fixo. O pasado martes 14 mantivemos unha reunión coa Asociación de Entroidos de Ío, na que estuviron presentes Departamento de Cultura, os servicios, Seguridade e Tráfico para atender as demandas e suxestións da organización do Entroido do Ío. O xoves 16, cos mesmos servicios representados, foi coa comparsa de Carnavaldán.
O lunes 13 de xaneiro enviouse a convocatoria para o miércoles 22 as comparsas que constaban activas no Concello de Cangas ata o ano pasado. Os de sempre, os repugnantes, Marcha Loca, así como outras asociacións que participan no Entroido, Fecimo, Cangas Vella e o Club Deportivo do Alondras. Club de Fútbol, perdón. Unha vez realizadas estas reunións, convocaremos as AMPAs, Asociación de Animación para organizar as actividades infantís e familiares, así como o desfile de apertura da Festa Familiar de Entroido. O Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a que poña a dispor da organización os medios logísticos a igual que se fai nas parroquias. Pois as diferentes concellarías que colaboran na organización destas celebracións de Entroido que temos no Concello poñen os medios logísticos requeridos por cada entidade organizadora sen presuízo do lugar de celebración. Asimismo, lle pide os mesmos requisitos para esta colaboración a todas as entidades organizadoras, que son instancias solicitando permiso para a celebración do evento, unha memoria de actividade a celebrar, declaración responsable e un certificado de seguro de responsabilidade civil. Que o Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a que, como sempre fixo, exista unha partida económica para poder celebrar o enterro do Momo, buscando así revitalizar algo tan noso. Desde hai anos, as comparsas decidiron nunha xuntanza que, en lugar de premios pola súa participación en concursos, a axuda que o Concello lles dese fose a todos por igual e por realizar un mínimo de 3 actuacións ao longo da programación do Entroido. Esta decisión tomada polas comparsas foi aceptada e asumida polo Concello, que, ademais da cantidade que se lle daba a todas as comparsas, tamén facía fronte a un gasto anual de axuda para que a comparsa os de sempre acondicionaran o cadaleito do Momo e outros gastos que se derivaban da xestión do enterro do Momo. Sí que había para o enterro do Momo tamén. En ningún caso se cambiou este criterio, ata que a propia comparsa comunicou nunha xuntanza con outros colectivos que o enterro era unha actividade súa e, polo tanto, eles decidían o seu desenvolvemento, cambiando a última hora o percorrido consensuado co resto das entidades participantes. Vimos de ter unha xuntanza coas comparsas e colectivos que tradicionalmente participan na programación do Entroido o pasado 22 de xaneiro. Nesta xuntanza quedou claro que o único problema que surdiu o ano pasado co Entroido foi que se lles pediu a comparsa aos de sempre que, como promotores do evento, terían que asumir os requisitos que exixe a Lei 10/2017, do 27 de decembro, de espectáculos públicos e actividades recreativas de Galicia e o Decreto 226/2022, do 22 de decembro, publicado en xaneiro de 2023, que afecta o mesmo. Memoria descritiva da actividade, días do evento, horarios, aforo previsto, plano de ocupación de evento detallado incluindo un listado numerado de puestos e montaxes, declaración responsable do promotor de evento, seguro de responsabilidade civil, recibo de pago e o plan de autoprotección ou plan de emerxencias asignado por o técnico competente. Entendendo estas condicións legislativas, dende outra comparsa propoñen que novamente sexa o Concello o que asuma a organización do enterro do Momo e dende esta Concellería estamos dispostos a facelo, indicando que todos os participantes neste evento teñen que aceptar as condicións que se marquen e respetar os acordos asumidos cos restos das agrupación nas xuntanzas previas que realizamos cos colectivos. Agora mesmo estamos esperando a confirmación da comparsa os de sempre, de que aceptan entrar na programación e que confirman que será o Concello o organizador do enterro do Momo. De non ser así, esta Concellería comunica que dende o Concello apoiarán con infraestructura e logística as necesidades que teñan como o resto dos entroidos e eventos que se celebran no Concello. De momento nada máis, se non agoto tempo. Bueno, como Aurora non interven moito, que vamos a dar a venia. Victoria? Partido Socialista. Pouco máis que dicir, despois do que dixo a compañeira, por parte da Concellería de Servicios, sempre todos os tanto equipos deportivos como actividades que solicitan requisitos desta Concellería sempre se lles facilitou. E, por suposto, imos votar a favor.
Bueno, como ven de explicar a compañeira a concelleira Aurora, pois entendemos que todo o que se está pedindo nesta moción pois está ou xa feito ou xa en vías de estar completamente feito. Por lo tanto, evidentemente, a favor de todo o que propoñen vostedes. Entendo que xa se está feito. É que agora teño unha dúbida. Entón vai haber carnaval ou non? É que vostede todo o traballo que fixo está moi ben feito, pero ao final vai haber carnaval ou non? Porque as comparsas dan hasta onde dan. E o Concello é o que se ten que facer cargo. Porque entendes ti o que? A ver, as comparsas dan hasta onde dan. Eles solos non dan para facer todo, para organizar un desfile do Momo e para facerse cargo de todo. Iso é unha cousa que debería de facerse cargo o Concello. Hai certos requerimentos... A ver, perdade un momento, non podedes entrar en diálogo. Verónica pecha a súa intervención e aínda queda unha segunda intervención, anota e logo lle sí, pero logo empezades a falar e... Sí. Hai certos Veña. requerimentos que eu estou escoitando que me parece que pois non se van a poder cumplir dentro das comparsas. E se o Concello pois tampouco as vai a poder cumplir porque ya se exige a eles, ao final non vai haber carnaval. É o que estou entendendo, por iso estou preguntando se vai haber ou non vai haber carnaval, porque a miña moción o que pide é que se celebre un carnaval e que o Concello o faga. Nada máis. Agora sí, Aurora pode aproveitar e responder Disculpa. a todas esas preguntas. Hai unha normativa que está aí, que non a fixo nadie, nin o Concello, nin eu, está aí, vale? Sempre hubo, o Concello ten unha partida para as comparsas. Que teñan que... Este ano, o día 22, tuvemos unha reunión con todas as comparsas. Quedaron de contestarnos os da comparsa do Momo. Se o Momo quere que o Concello sea o promotor, pídeselle facer unhas actuacións na carpa, como se lle está pedindo a todos. Se queren facelo por libre, teñen que presentar a documentación que antes dicen. Iso é a pregunta, non sei se queda contestada. Esa é a pregunta que non sei se queres que che quede contestada. Aquí, todas as comparsas teñen o Entroido do Ío, agora fixeron unha asociación das comparsas. O de Aldán levan moitos anos con esa asociación onde teñen todo en regla. Póliza de responsabilidade civil, declaración responsable, teñen todo en regla. Aquí en Cangas o Concello se promove o Entroido, todas as comparsas que van no Concello non teñen que facer absolutamente nada porque o promotor é o Concello. Se algunha quer ir por libre, ten que facer a documentación que se lle exige tanto a IO como Aldán ou calquer espectáculo da rúa. Turno para alternativa. Ben, sí, seguimos coa duda, teremos Entroido. O que sí que quere decir a alternativa é que ao mellor o que está mal enfocado é a pregunta, e como a mí me gusta ser directa, pois ao mellor o normal é que preguntemos directamente para non andar de forma abstracta, é dicir, pois posiblemente sexa a corporación municipal, esta corporación municipal a que teña que declarar de interés cultural o Entroido en Cangas. Para que se asuma e garanticemos que existe o Entroido e non que nos levemos sorpresas como o do ano pasado. Porque fai 2 anos, facendo exactamente a mesma comparsa, tendo as mesmas responsabilidades, pois se fixo o enterro do Momo. Ben, entón, en todo caso, posiblemente o que teñamos que facer nós, igual que outros concellos do noso redor, que non estou discriminando absolutamente a ningún deles, é que teñen declarado de interés cultural certas festas justamente para poder ter certas coberturas con respecto aos seguros. Sabemos e coñecemos a lei, sabemos perfectamente as exixencias que esa lei nos supón e a dificultade que eso nos supuxo a corporación municipal anterior para que moitos colectivos sociais que fan certas festas puderan cubrir unha demanda tan forte como é esa lei. Esa é unha realidade. Para eso, tivemos en moitos casos, como pode ser a Festa do Cabrito en Limens, que telo que declarar.
de interés, principalmente incluso hasta polo espazo que se fai uso, porque se fai sobre unha duna. Entón, ao mellor, o entroido, o que temos que facer, en vez de utilizar el artículo de la lei e decir si esto, aquello, lo outro, é o Concello e a Corporación Municipal de Cangas está disposto a loitar porque o entroido de Cangas sexa considerado de interés cultural, porque iso se fai simplemente cun acordo unha xunta de goberno, non ten moito máis trámite posible e necesario. E en base a eso, en todo caso, como se fan outro tipo de festas neste Concello, hai quen organiza mediante estes colectivos e son eles os que efectivamente levan a cabo ese proxecto. É dicir, existen fórmulas. É certo que en moitas asociacións, ás veces, lle costa ter un seguro de responsabilidade civil, tes unha documentación, é dicir, é unha cuestión de que se lle terá que axudar. Depende o que cubra ese seguro de responsabilidade civil. E non é o mesmo para andarlle lume a algo no centro urbano que para facer simplemente outro tipo de actuacións, ben? Ás veces chega con botarlles unha man, ver os importes, axudar, porque temos axudado en outras situacións, de outras formas, a outros colectivos para facer outros eventos. Entón, o que nos queda a nós é, de verdade Cangas está disposto a perder o enterro do momo, que é o señal identificativo diferenciador no entroido de Cangas con respecto aos concellos colindantes? Está disposto a loitar por eso? Eu creo que é a pregunta inicial que nos deberíamos facer todos. E en base a si estamos dispostos ou non estamos dispostos, o resto é minucia, literalmente. Evidentemente, a Alternativa vai apoiar a moción, a Alternativa defende a recuperación do momo e cree que, ademais, se Cangas se permite perder unha tradición dese estilo, que ademais é identitario deste único e exclusivamente concello, pois a verdade é que sería unha pena e non lo teríamos que facer mirar, claro está. Bueno, eu, da intervención da Concelleira de Cultura, a conclusión que saquei é que sí vai haber carnaval. Perdón. Entón, vai non haber seguro, e ademais se poden dar de dúas maneiras diferentes. Maneira 1, vai ser organizado plenamente polo Concello, e nese caso todo se fai cargo o Concello de absolutamente todo, vale? Que pode suceder iso. Ou, se queren organizalo desde a comparsa esa en concreto e non queren que o Concello se faga cargo o 100%, non sei se somos conscientes de canto lle estamos pedindo. O tema do seguro non son 5.000 euros, o sea, é que o seguro de responsabilidade civil son cantidades irrisorias, que de todas maneiras, supoño, que tamén se pode contemplar que desde o Concello, como se vai dar axudas para a realización destas actividades, parte desas axudas poden gastar en pagar ese seguro de responsabilidade civil, que xa lle digo, é unha cantidade irrisoria de 100 e pico euros, o sea, tampouco pensemos aquí que é unha cantidade millonaria. Bueno, entón é unha cantidade irrisoria. Se é irrisoria para a comparsa, o Concello debería ser máis, non? O sea, eu penso que non se debería suspender o carnaval por ese feito. Pero o ano pasado, non que se suspenda, o ano pasado hubo carnaval. O caso é como foi o carnaval, porque eu, a verdade, é moita pena miralo. Eu mirei o momo como vi o ano pasado. Non puderon facer un desfile oficial, foron eles, viñeron aquí a manifestarse o Concello, e a verdade, pois é triste porque é unha data que é para pasalo ben, é unha festa na que todos nos gusta e hai que pasalo ben tamén. E ao final eu considero que o que hai que facer dende o Concello, dende a Concellería de Cultura, pois sería dialogar con eles, negociar e implicarse para que se poida realizar e que podamos disfrutar todos do carnaval. Eu esta semana puden ver a noticia que se publicou na prensa e claro, na prensa, pois, oye, foi moi esperanzadora. Eu leín a noticia e dixen, jolín, se esta moción serviu para que no Concello por fin se impliquen e podamos disfrutar todos dun carnaval, pois benvida sea a moción. Pero ahora mesmo é que, claro, non sei, coas complicacións que van a ter, non sei como será este ano. Eu teño esperanza de que vai a ir para adiante. E estaremos atentos a ver o que pasa. Nada máis.
Ben, grazas a todos os intervintes. A verdade é que, despois de todo o falado, casi quería compartir con vos unha reflexión, e é que as festas populares sempre foron festas populares. Si dependemos das corporacións municipais, calquera unha que sexa, para que as festas sexan festas, entón é que mal vamos. Non sei se é un síntoma de que o mellor no urbano estamos máis imbuídos dun tema máis individualista, temos outro estilo de vida, digo, porque vexo que claramente se produce unha diferencia clara entre o entroido en Aldán, o IO, que sexa rural, urbano, pero, por exemplo, para que a xente se disfrace no Samaín non hubo que facer nada, que se a xente se quere disfrazar, si disfraza. Eu xa vos digo, vai haber entroido, porque eu me vou a disfrazar, me disfrazo todos os anos. Entón, a festa facémola nós. Nadie me vai a impedir facer a festa. A xente leva toda a vida facendo as festas patronais, festas de todo tipo, e non fai falta que veña nadie a organizarnos. Hasta agora supemos divertirnos sin problema ningún, e ha de seguir sendo así, no entroido ou no que coincida. Digo, por un pouco, revisarnos estas dinámicas, de que se ao final os concellos teñemos que vir a... E non o digo por Cangas, o digo en xeral, como reflexión, como sociedade. De verdade, agora necesitamos que veñan a organizarnos unhas festas, calquera unha que sexa. Bueno, era unha reflexión simplemente que quería compartir con vos. Sen máis, vamos a votar a moción, que penso que no fondo todos estamos de acordo, e a de haber a entroido, e a vémolo de pasar ben. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Ben, queda aprobada a moción por unanimidade. Pasamos agora a moción do BNG sobre a desafectación dos terreos de Portos de Galicia sen uso portuario. Dou paso ao propoñente. Bueno, non sei como hai unha proposta de emenda do Partido Popular, non sei se debemos tratalo antes. Ben, ti expós e despois o Partido Popular no seu turno ofrece a súa emenda e o propoñente decide se se acepta ou non. Vale. Eu entón voume centrar en explicar a xustificación de traer este punto ao pleno da corporación. Na reunión que se mantivo a finais do ano pasado coa presidencia da entidade de Portos de Galicia, manifestóusenos a súa intención de, unha vez que entrou en vigor a lei de costas que se aprobou no Parlamento galego, pois empezar a, entre outras moitas cousas que contempla a lei, pois desafectar aquelas partes que non teñen uso real portuario en múltiples concellos, e que Cangas era un dos primeiros que participaban, un dos primeiros grupos neste sentido. E nos solicitaban, porque se consideraba que podía ser importante como, digamos, argumento tamén de peso para que a tramitación transcurrira, pois, como todos esperamos, positivamente, que todos os concellos, incluído Cangas neste caso, manifestaran o apoio a esta iniciativa de Portos de Galicia para a desafectación dos terrenos. Entonces, por eso traemos a pleno esta moción, esta proposta, que manifestar o apoio a esta iniciativa de Portos de Galicia para a desafectación, que é algo que, recordemos, en múltiples ocasións este Concello Pleno aprobou por unanimidade a solicitude de desafectación non só deses terrenos en concreto que agora estamos tratando no día de hoxe, sino de outros moitos que están, digamos, a parte toda de costas que vai da Alameda Nova, aquí a zona das Naves do Gea, etc. Ou a zona sin usos portuarios que é da Autoridade Portuaria de Vigo, que tamén penso que vai no mesmo camiño que esta de deixar de ser da Autoridade Portuaria. Entón, manifestar aquí ese apoio e decir que xa vou aproveitar, e así creo que aferramos tempo no seu momento, que o cambio que propón o Partido Popular nos parece ben e vamos a aceptar a proposta de enmenda que o que fai é engadir, entendo, un punto interesante que algo que evidentemente creo que nos preocupa a todos, que unha vez que Portos de Galicia indique que isto non ten uso portuario e pida a desafección e hai aí éxito e se consiga,
eso pasa a costas do Estado, efectivamente. Entón, sería interesante o que vostedes acaban de propoñer de que xa iniciar tamén amosando a postura deste pleno de que Costas ten que facer a súa parte despois e revertir ao Concello os terrenos. Estamos completamente de acordo e, polo tanto, non vai haber ningún problema en aceptar a súa emenda. No, estamos claro, volvemos ao turno normal. Aurora Victoria, non interves no primeiro turno? Ben, nos chama enormemente a atención que por parte do Grupo de Goberno se traia esta moción. En formato moción creemos, porque ni siquiera título ten, entón creemos que é unha moción. Creemos que debería existir outro tipo de figura por parte do Goberno para darlle máis forza. Tamén nos chama a atención que sexa o presidente de Portos o que pida que nos manifestemos sobre o tema. O teño que decir, simplemente, existe un acordo plenario no ano 2018 onde xa se pida desafectación do ámbito de Portos, se volve a facer unha nova petición no ano 2022, por escrito, con rexistro, con minuta, xustificado en entrada de Portos de Galicia, entón, que ademais coincide coa proposta existente no DEUP que agora se acaba de presentar. Entón, tamén a verdade é que nos chama bastante a atención que nos digan que o volvamos a apoiar. O levamos apoiando anos. Non tiña sentido ningún o ámbito de Portos que ten na contorna da Praza de Abastos. Non ten uso portuario de ningún tipo. E tamén está ben, certamente, a engádega que fai o Partido Popular, porque, aínda que Portos diga que desafecta ese ámbito, non o desafecta para o Concello de Cangas, vale? O desafecta para Costas. E Costas o terá que desafectar para o Concello de Cangas. O que sí que nos chama a atención que ninguén fai mención, e sí que aparentemente así se fixo nos medios de comunicación estos días, é que o subdelegado de Goberno de Costas aparentemente fai público que mandou unha carta a todos os alcaldes, a mí me gustaría saber se aquí tamén se recibiu, unha carta na que solicita estar presente nesas reunións con Portos, porque eles supostamente din que están disconformes coa celebración desas xuntanzas a dúas bandas entre Portos e Concellos, e que eles tamén teñen parte no asunto. Hombre, claro que teñen parte, pero, hombre, se al menos se dedicaran a desafectarnos o que é a súa competencia, pois ao mellor estaban menos entretidos que meterse en este momento en chan de Portos que de Portos. O sea, vayamos por partes. Pero sí que nos gustaría que sexa a alcaldesa que nos diga se de verdade recibiu esa carta por parte da subdelegación de Goberno de Pontevedra, e en que términos non lo fai chegar. Porque a verdade é que é algo que nos está chamando tremendamente a atención cando levamos anos que igual que pedimos os chans de Portos, estamos pedindo chan de Costas, e aí Costas nos di que non vai desafectar nada, que pidamos cesións, que rehabilitemos nós, pero que o chan é deles e que eles determinan para que usos, como temos que usalo e como temos que pisar os veciños e as veciñas de Cangas. Pero, en cambio, cando Porto nos di que ten intención de desafectar, di que ele está desacordo. Entón, non nos gustaría saber en que termos fai esa mención e, hombre, que nos dé ao terreno de Costas. Se ten tanto tempo libre, estaríamos encantados de que recibir esa parte. Se pelearemos cando Porto nos dé a de Portos, non? É que nos parece ilóxico esa gana de protagonismo e saber se é verdade que por parte desta corporación se recibiu esa carta, porque en ningún lado fai mención do tema. Aproveito antes de continuar coas demais palabras. Efectivamente, a carta saiu íntegramente nos periódicos e supoño que enviaron efectivamente a todos os concellos do litoral. Polo tanto, eu dice neses termos, o que digo que primeiro deamos o paso 1, que Portos efectivamente devolva, e logo teremos que dar os pasos 2 e 3. Tamén lembro que non deixa de ser moi interesante e moi beneficioso para o Concello de Cangas que, aínda que só revirtamos a parte de Portos, digamos, ou que se faga ese trasvase, pois nos libraríamos do canon de Portos, que é unha cantidade importante de diñeiro. Falo de memoria, pero son máis de 40.000 euros ao ano.
considero que eso xa é beneficio suficiente. Evidentemente, como o comentará tamén o voceiro do BNG no seu momento, non está de máis engadir o que comenta o Partido Popular, porque efectivamente ese paso habrá que dalo antes ou despois. Pero, bueno, vayamos por partes, vamos a cumprir este requerimento que nos fan e despois vamos vendo. Eu, de momento, non podo engadir nada máis. Seguinte turno de palabra. Nada, por parte do Grupo Socialista, imos apoiar a moción. Sí, boas tardes a todos. A emenda que propón o Partido Popular é de engádeda para xenerar un punto terceiro e ampliar o segundo, o cal é fundamental e de acordo según a lei para a tramitación deste tipo de desafectacións de diferentes entes públicos. Pois, é dicir, eses terreos non poden pasar directamente de Portos de Galicia ao que é o Concello de Cangas, senón que Portos e de Galicia os pasa a costas do Estado e é costas do Estado os que os ten que pasar o Concello de Cangas. Por lo que traemos este terceiro punto de engádeda, pois que di así, instar o Goberno de Cangas a que solicite a costas do Estado a que unha vez reciba a reversión de Portos de Galicia, pois dos terreos referidos, asilicie o trámite de reversión dende costas do Estado a favor do Concello de Cangas. E tamén completar o punto segundo, pois quedando de dar traslado deste acordo á Presidencia de Portos de Galicia e ao Estado e a costas do Estado, e engadir só e a costas do Estado neste punto segundo. Continuando, en decembro, vimos como por parte de Portos e de Galicia todos aqueles espazos dos concellos que carecen de interese portuario son estudiados e comunicados aos diferentes concellos para a súa desafectación, e en Cangas, atendendo as mocións, alegacións, toca esa franxa que vai dende a Plaza de Abastos ata a estación de autobuses. Se a memoria non me falla, creo que polo menos existen 3 ou 4 mocións coa proposta aprobada no pleno de Cangas da solicitude de desafectación por parte de Portos de Galicia desa franxa de terreo nestes últimos 10 anos. Se a memoria non me falla, foi o Partido Popular de Cangas quen fixo alegacións á inclusión da Plaza de Abastos e arredores a espacio de Portos. E se a memoria non me falla, na legislatura pasada xa temos este acordo aprobado por unanimidade que hoxe repetimos e volvemos a repetir. Esa debe de ser a desgracia deste Cangas, de traer as mesmas mocións ano tras ano, aprobalas, gardalas no queixón e quedar olvidadas ou non atopalas. Como dixen antes, a proposta do Goberno en boca ou en persoa do BNG resultanos incompletas, a que por lei a tramitación desafectando dende Portos de Galicia vai para costas do Estado e este finalmente a pasa ou a revirte ao Concello. Non pode pasar directamente dende Portos ao Concello, polo que para axilizar solicitamos esa inclusión do punto terceiro, donde solicitamos esa reversión dende costas do Estado ao Concello unha vez que revirta de Portos. Nada máis. Como indiquei anteriormente, a proposta que trouxemos foi a petición que se nos fixo desde Portos de Galicia. Evidentemente, o punto 3 que vostedes engaden é, digamos, adiantarse un paso máis ao que nos pedía Portos de Galicia, porque íbamos a ter que facer despois, aínda que non influe no que é a tramitación por parte de Portos de Galicia da desafectación. Nos parece ben adiantarnos, evidentemente, canto menos tempo se perda, mellor, e agardamos que costas do Estado cumpla coa súa parte. E en canto ao tema da famosa carta, sinceramente, esa carta chegou vía correo electrónico, quero aclaralo, non entrou por rexistro, e este goberno, non sei se con bo criterio, considerou que era mellor nin siquiera entrar en polémicas deste estilo, porque o que nos interesa é conseguir a reversión. Entón, entrar en polémicas estériles porque resulta que non me invitaches non vale a pena, sinceramente. Creo que é mellor pasar de puntillas sobre esa cuestión. Ni siquiera é un papel que entrar oficialmente no Concello por rexistro, así que mellor obvialo.
Ben, outra volta. Ben, non, a mención á carta creemos que é importante por un feito, é dicir, solicitamos no seu momento a desafectación a autoridade portuaria do que é o Salgueirón e no novo borrador do DEUP consta esa desafectación, que non fai moitos meses que consta esa desafectación, se solicitou tamén a propia FEGANO lo volveu a pedir no 22, todos os acordos plenarios previos da desafectación do ámbito da Praza de Abastos, porque é de portos, e se contestou a esa solicitude, e chama a atención que todos os organismos que teñen, digamos, competencias sobre o noso chan, pouco a pouco van recoñecendo que non ten o uso que se declarou no seu momento e que a petición por parte desta corporación dos últimos 10 anos que todas pediron e repediron esas desafectacións van tendo efectos menos coa persoa que manda unha carta por correo electrónico, que costas do Estado. Entón, a nós sí que nos apetece poñelo en coñecemento, é dicir, todo aquel chan, en cambio, que de costas, que se comprometeu costas en desafectar para este concello. Nos referimos principalmente á zona de Ogea que temos detrás deste concello e que incluso tendo informes favorables de costas provincial, resulta que non se quere desafectar. Pero, en cambio, sí que ven a decirlle aos outros dos organismos por que non me habéis chamado a unha reunión. Creo que é algo importante para que a veciñanza o coñeza e o sepa, porque a nosa pregunta é que ocorre logo? Si Portos nos dan nos ese chan, logo eles non nos lo van dar despois, porque é certo, todos eses chans reinvirten en costas do Estado e despois costas do Estado non lo reinvertirían nos. É importante que nos aforramos o canon de Portos? Completamente, si eu tamén pedín a desafectación, faltaría máis, pero que non simplemente eso. As obras a realizar, o chan non é titularidade, non podemos pedir subvencións para arreglalo se non é titularidade municipal. É dicir, calquer problema que temos nun chan que non é propiamente municipal nos supón moita dificultade para telo en condicións. Entón, sí que nos chama poderosamente a atención a alternativa que por que costas se mete neste tema. Entón, creemos que é importante. Evidentemente, vamos a apoiar a desafectación, igual que a presentamos nos momentos anteriores, tal como se nos requeriu a nós, e igual que apoiamos no seu momento do Salgueirón. Pero sí que é certo que, bueno, ante un borrador do DEUP, digamos que a autoridade portuaria non nos pediu que reafirmáramos o que eles sacaron no borrador do DEUP, cousa que nos chama a atención, porque se quixéramos facer algo xa presentaríamos alegacións, cousa que non vamos facer porque estamos totalmente de acordo. Entón, nos chama a atención pedir ese reforzo cando hai 1000 acordos plenarios e nos chama verdadeiramente e valiosamente a atención á carta, porque eu, sinceramente, non a daría por perdida nin querer non entrar en discusións estériles, é que me dá medo as segundas intencións desa carta. Veña, seguintes turnos, a ver se somos máis orixinais nos argumentos, por favor. Sí. Para o Partido Popular trátase dunha boa nova que dende Portos de Galicia se dé esa reversión e a maiores, según nos indican, dende o ente autonómico a custe cero. Esperamos que por parte de Costas do Estado tamén sexa a custe cero, xa que este ente, Costas do Estado, reparte obras por todos os concellos. O último, recién publicado, o Paseo Marítimo, pois é 10 antes, menos en Cangas, que nin fai o menor esforzo económico nas naves de Ogea. A este ritmo traerei unha moción para que o jefe territorial do servicio, o jefe do Servicio Protector Provincial e do Costas do Estado, o señor Miguel García, sexa declarado persoa non grata en Cangas por non invertir un duro. Aproveito por parte do Goberno de Cangas xa que por parte do Goberno de Cangas son do PSOE, incluída a teniente alcalde, como compañeiros do partido da Administración de Costas do Estado, invitos a que mediedes para que se agilice este trámite e tamén sexa a coste cero, como así foi anunciado recentemente no Concello de Combarro ou de Cambados, donde goberna o PSOE, esa desafectación
fíxose de forma urxente, ou vai a ser de forma urxente e gratuita por parte de Costas o Concello. Esperemos que aquí tamén sexa así, urxente e gratuita, a custe cero, nada máis. Pecha o propoñente. Non teño nada máis que decir, sinceramente. Preferiría, como dixen antes, non entrar en polémicas con quen ao mellor ao final ten que, como vostede di, dárnoslo rápido e a coste cero. Ben, temos que votar a aceptación da emenda e despois pasaríamos a votar a moción para pedir, espero por unanimidade, a Portos e Costas que nos devolvan os terreos que boa falta nos fan e nos facilitarían o traballo moito. Ben, perdoade que cambio. Votamos a emenda. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Ben, hai unanimidade para a aceptación da emenda e votamos agora a moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. E unanimidade tamén para a aceptación da moción. Pasamos á última moción do pleno de hoxe, que é a moción do Grupo Mixto sobre a xestión do Servizo Municipal da Piscina. Doulle paso á propoñente, Victoria Portas. O propoñente é a Alternativa dos Veciños e a moción é o Concello de Cangas leva desde o ano 2019 traballando na mellor forma de xestionar un servicio municipal como é a piscina. Foi o pleno desta corporación en diferentes sesións nas que se foi aprobando os pasos para recuperar de forma eficiente este servicio. O 30 de xullo do ano 2021 designouse unha comisión de estudio e é no pleno do 28 de abril do 23 onde se aprobou a memoria e a súa exposición pública. No pleno de febreiro do 24, cando foi aprobada definitivamente esa memoria, aprobouse a xestión directa, o inicio de expediente para a construción da sociedade mercantil e que nun mes a posta de disposición do borrador dos estatutos que rexirían dita empresa pública. En estes días, e como estes 2 anos, nos enteramos pola prensa que se vai a realizar un contrato en réximen de concesión en contra de todos os acordos plenarios existentes neste Concello. O que nos fai entender que o expediente non foi tocado por parte do Goberno actual en ningún momento, pero nós non vamos permitir que se siga empeñando os orzamentos municipais por non darlle saída de forma seria ao problema que temos con esta infraestructura. Temos que recordar que se aprobou nos orzamentos municipais unha partida económica xustamente para poder levar a cabo a creación desta empresa pública e estes estatutos no ano 2024. Polo que propoñemos á Corporación a adopción do seguinte acordo. Punto 1. Tramitar e respetar as mocións aprobadas por parte desta Corporación. Punto 2. Convocatoria urxente da Comisión de Estudio da Piscina. Punto 3. Que a Corporación Municipal actual traballará para a xestión pública dos servicios. E punto 4, que nun prazo aproximado dun mes se presentará borrador dos estatutos de dita empresa mercantil. Abrimos a primeira quenda. Comeza, en este caso, non está Aurora Prieto, comeza o Partido Socialista. Bueno, a min, desde logo, nos vamos a votar a favor da moción, pero hai presupuestos que se hipotecan porque hai unha prestación de servicios, hai unha cousa, hai outra, pero tamén hai que darse de cuenta que neste Concello empezamos a municipalizar a agua, empezamos a municipalizar os residuos sólidos urbanos, empezamos a municipalizar a piscina e ao final aquí non se municipa nada e o que estamos facendo é pagando desde o ano 2019 en gastos da piscina, porque a piscina pasou o que pasou, hubo que parala, hubo que empezala e levamos de 2019 a día de hoxe 900.000 euros metidos na piscina e se seguimos municipalizando como vamos a municipalizar os outros servicios, cando haxa que poñer o tellado que dentro dun ano ou así vale 1 millón de euros,
vamos a saber se a piscina aguanta o tellado para que se poida municipalizar, porque como vayamos así, vamos a quedar sin piscina. Por ahora nada máis. Bueno, boa noite a todas e todos, que ainda non tiven a oportunidade de saudar. Bueno, o BNG, a verdade é que sempre mostrou o seu voto favorable en todas as mocións que se trouxeron, aínda estando na oposición, por certo, e a súa postura sobre este modelo de xestión pois non cambia, evidentemente. Por iso votaremos a favor de todo. Pero, bueno, o que me toca a min agora mesmo, como concellera de Facenda, pareceme tamén todo positivo, a verdade. Xa que, bueno, para que nos entendamos un pouco todas, a creación dunha sociedade mercantil pública, entre outras vantaxes diferentes, aforraría o IBE. E como todos sabemos, por exemplo, cando vamos ao supermercado con alimentación, é un aforro bastante importante. Pero, bueno, agora tamén me gustaría aclarar que a día de hoxe a piscina é un servizo municipal. En ningún momento se fixo unha concesión como fixo o Partido Popular co ciclo da auga, por exemplo, con todas as consecuencias que iso trae. Pero, bueno, vou a resumir un pouco o procedimento que nos vai levar a ter, oxalá, unha sociedade mercantil pública. E, bueno, o goberno anterior, como comentaba a concelleira de Alternativa dos Veciños, fixo a primeira parte da tramitación, que, bueno, era abrir o expediente, crear esa comisión, facer esa memoria e aprobarla en pleno. E tamén puxeron a exposición pública durante un mes. Despois desta exposición pública, como todos os documentos que van a exposición pública, teñen que volver a este pleno desa forma ou outra para resolver as alegacións. Nos o que nos atopamos cando comezamos con este expediente foi que non sabemos se existen ou non alegacións, niso estamos. Mirando que pasa. Bueno, ademais disto, nos crearemos ou modificaremos primeiro esa comisión de estudo para poder constituíla cos novos membros e avanzar o máis rápido posible nesa tramitación, porque estamos completamente de acordo que é necesaria e favorable. Agora ben, fala esta moción de que neste mandato non se tocou ese expediente. É certo que, bueno, a min gustaríame aclarar que non temos a mesma metodoloxía que a Alternativa dos Veciños cando gobernaba. Nos, a verdade é que nos gusta non abrir un expediente con información copiada, sin ningún tipo de criterio ou validez no noso Concello, como xa nos atopamos dende o goberno, por exemplo, co regulamento de vivendas de emerxencia social, que realmente non había nada. Sí, estaba aberto o expediente cun documento que non significaba nada a efectos prácticos. E, bueno, ademais, tamén quería aclarar que como concelleira de Facenda tiven bastante traballo, que deberían saber. Elaboramos, presentamos e aprobamos un orzamento tan importante para a veciñanza de Cangas que permite que hoxe teñamos o Concello completamente saneado para poder avanzar nesa creación desa sociedade mercantil pública. E, bueno, xa nesta liña quería falar ou mencionar o Partido Popular, que cando se presentaron os orzamentos sempre falaba de que os ingresos estaban inflados, de que non tiñamos datos, de que estaba todo mal. E, bueno, hoxe cos datos da liquidación na man, podo afirmar que o orzamento que presentamos en 2024 era o absolutamente perfecto para o momento no que estábamos. Bueno, poderán miralo no próximo pleno cando demos conta. De momento nada máis. Grazas. Moi boas noites a todos. Antes de empezar, quisera felicitar, como non, os compañeiros que entraron fai unha semana nun pleno extraordinario, felicitalos por a súa presencia, que, bueno, xa todos creo que os coñecedes, pero, bueno, como non se comentou nada, quisera un pouco presentalos e que sepan todos que xa teñen outros novos compañeiros que están aquí para traballar e loitar por Cangas. Eu quero empezar dicindo que eu veño a falar aquí da piscina municipal, non dos orzamentos, nin se un votou en contra, se outro votou a favor. Eu veño a falar da piscina municipal. E a piscina municipal, como outras instalacións deportivas do Concello de Cangas, é un saco sin fondo. É un saco sin fondo. E sabe cal é o problema disto? Eu levo no dicindo moitas veces, pero parece ser que non me fan caso. O problema de todo isto é mantenemento. É o mantenemento. O gran problema, a piscina municipal ten 10 anos,
10 anos. Reparación tras reparación, un concurso que ganou unha empresa que está irregular, uns gastos que cada día se multiplican, se gastan un montón de cartos, vamos, unha opción que non sei, señora Vitoria, a mí me parece moi ben que vostede loite por municipalizala. Mire, nós levamos a pleno 3 mocións a fai tempo, unha no 19, outra no 20 e outra no 22. En unha lera decíamos, o Pleno do Concello de Cangas insta ao Goberno Municipal a licitar o antes posible o novo concurso público para a adxudicación do contrato do funcionamento e mantenimento da piscina municipal que inclúa as reformas necesarias para a ampliación dos vestuarios e gimnasios. Sen descartar a municipalización, sempre que exista un estudio económico que demostre ser o mellor ou a mellor opción. Vostede sabe que municipalizar un servicio non é doado. Primeiro, a piscina necesita un mantenimento, que digamos o gran problema, porque son moitos gastos, e depois o tema de personal. Eu non sei se vostede iso o ten contemplado. O que está ahora é unha empresa. Eu creo que a mellor opción é derivar a unha empresa, pero que a empresa se implique e pague o que ten que pagar, porque eu creo que a empresa que está ahora mesmo, se non paga o Concello, eu creo que eles non pagan nada, creo eu. Nin cambian máquinas, ni arrexan a playa, ni arrexan vestuarios, eu creo que todo sale do fondo común, dos cangueses. Entonces, que podemos facer? Eu decía, ou nós decimos, que hai que de alguma maneira licitar e sacar a concurso, e que isto o leve, e que non sea o Concello de Cangas, digamos, o que teña que pagar ano tras ano, pois, non sei como decilo, pero estes gastos tan inmensos que supón a piscina municipal. De momento, nada máis. Ben. Bueno, eu non sei se interesadamente ou desinteresadamente, pero se mezcla todo, para que nadie se entere de nada. Ben, unha cousa son as obras da piscina, primeiro, lle podríamos decir, é que esa piscina nunca tivo que ter a alta. Ben, xa, queríamos unha balea. E claro, ahora a balea nos entra auga dentro, pero como se non viase un mañana, ben. A estrutura ten carcoma. E existe un informe que a persoa do Partido Popular que forma parte da comisión da que falei antes o sabe. Entón, temos un problema enormemente serio na piscina desde o mismo día que se dou de alta? Sí. Que asumiu o Concello naquel momento? Sí, existe un informe técnico dentro dese problema. Entón, eso vai evitar que se teñan que facer as obras? No. Que unha renta e un burato sin fondo para esta corporación? Sí. Pero a gran equivocación foi coller ese edificio. E o decimos claramente, porque existen informes técnicos dentro que así o demostran. Ben? Pero que esas obras se van ter que facer exactamente igual. Ou cree que a empresa que veña, ademais de dar ximnasia e natación, vai cambiar a cuberta? Non o vai facer. Entón, as obras é un burato sin fondo, sí, pero hai que facelos pola seguridade dos nosos veciños e veciñas que son os que usan esa instalación? Sí. Eso por un lado. Segundo, se fixo un servicio, se fixo un tipo de contrato de servicio, ben, que a empresa lle dá exactamente igual ter un usuario ou ter 5.000. Cobra exactamente o mesmo, para que os veciños o sepan. Cobra exactamente o mesmo. Ese foi o tipo de contrato que se fixo. Entón, claro, se eu teño un negocio e me dá igual ter un cliente que ter 5.000, vou cobrar o mismo, credes que me vou a preocupar e intentar incentivar a ter máis clientes? Non, se eu vou cobrar exactamente o mesmo. Ese foi outro modelo de xestión equivocada para a piscina, feito no seu momento. E terceiro, se fixo unha comisión na que formaban parte todos os membros desta corporación, todos os partidos políticos aquí sentados, porque parece que eles non formaban parte desa comisión, formaban parte desa comisión. E recordo que nesa comisión e esa memoria hai un estudio económico. Hai un estudio económico feito pola Universidade de Santiago que veo aquí e nesa comisión explicou e contestou todas as dúbidas que existían. E recordo
E recordo polo comentario que fixo a concelleira, que o que se aprobou en febreiro do 24, ben, o sea, po mes que ven fai un ano, foi a memoria económica definitiva, tras confirmar que non existían alegacións dun certificado desde Secretaría que di que non existiu alegación nese mes de exposición pública. Que crear e empezar a crear esa empresa mercantil non supón económicamente cartos para este Concello, pero sí supón cal é a forma na que nós queremos xestionar ese servizo desa piscina. Nunca dixemos naquel momento, señor González, que ao mellor entre aquel momento e o día que se tivera empresa pública non se tomaran medidas, porque evidentemente hai unha sentencia. Ninguén dixo que non, naquela comisión, a todas aquelas persoas que estiveron ali. Pero sí que se acordou por parte de todos os que estades aquí sentados nesta sala de que se iba a continuar co proceso. Da casualidade que solamente a Alternativa trae este proceso a pleno todos os plenos, porque en febreiro tamén o truxo a Alternativa e tampouco gobernaba do 2024. Por que o traemos? Porque sabemos que o informe económico di claro e transparentemente que é a mellor opción. Está aí, fora dos beneficios que comentou anteriormente a concelleira de Facenda. O único que se pediu foi unha memoria desa empresa mercantil. Bueno, igual que se contratou a unha empresa para facer a historia económica do SAF, pois se pode contratar unha para facer o borrador dos estatutos da empresa pública. E que, ademais, está gravado en pleno, esta concelleira e o partido que representa, que é a Alternativa dos Veciños, se ofreceu a presentar o borrador que eles xa habían comezado naquel momento. Ben, é dicir, se trata de facer trámites administrativos que non lle supón nada económicamente para chegar a un fin. Non dixemos municipalizar, ni lixo, ni agua. En este momento non estamos con esas. Quero deixalo claro. O que se falou foi xustamente que a figura máis correcta, económicamente máis beneficiaria para este Concello e que non lle supoña un problemón económico a estas arcas municipais e, en consecuencia, aos veciños e as veciñas, é seguir pagando todos os problemas que nos trae a piscina municipal. Entón, como edificio non nos vamos a botar abaixo, tenemos que ir dando pasos na mellor línea. E o que se busca xustamente é eso, é que se cumpla o acordo plenario de febreiro do 24, que se aprobou. Ese é o que se busca. Naquele momento xa se marcaba un mes da reunión. O sea, é que aquí é tan complicado que teñamos unha reunión que parece que temos casi que subir al Everest para conseguir unha cita con unha reunión. Se trata de traballar, compartir. Bueno, eu por aclarar, si estamos traballando na sociedade mercantil pública. Agora, o anterior goberno, como falau ben a concelleira de Alternativa, levaba dende 2019 estudando isto, vale? Agora pide ao goberno municipal, despois de arreglar todo o que tivo que arreglar, que lle recordo que deixou un concello ciberatacado, con facturas sen pagar, con 0 euros nas contas cando chegamos, con todo o que había que facer para poder ter esa empresa pública. Non é un trámite administrativo, é unha decisión moi importante para Cangas, uns estatutos. Nós non traballamos así, a nós gustanos facer as cousas ben, e a verdade é que esta corporación e esta oposición ensinoume a min, polo menos moi ben, agora que podo estar aquí sentada, que hai que aprender dos erros, que o contrato da UTE saiu como saiu, que o contrato da piscina saiu como saiu, que as obras da piscina saíron como saíron. As cousas hai que pensalas, hai que maduralas e hai que facelo ben. Por iso, ningún mes, nin o que sexa, será o tempo que faga falta. E por outra banda, gustaríame recordar, a verdade que te agradezo que comentes que somos 21 concelleiros e concelleiras nesta corporación. Se vostede ten un estatutos, quedemos mañá mesmo. O que vostede pide é que a comisión do estudo se leve a cabo, que é algo completamente diferente. Agora, quere falar dos estatutos que ten vostede? Mañá non, o luns mesmo falamos e atopamos a solución que se considere. Pero non é un trámite administrativo. Non diga que é un trámite administrativo porque senón vostede, gobernando, xa o tería feito, digo eu.
Bueno, vamos a ver, señora Portas, como vostede di, bueno, vostede di que os cangueses e as canguesas non se merecían esa piscina. Estaba mellor como estaba Monte, con ratos, culebras, así estaba moito mellor. Sí. Eu quixera saber o que fixo vostede por a piscina. Me encantaría sabelo. E hai que recordar unha cousa, que o contrato que hai actualmente o firmou o señor Chillón do Bloque no 2018 coa empresa que está actualmente, que é unha empresa irregular. En este caso, señora Portas, di vostede que a piscina tiña carcoma xa ao principio, parece ser que xa naceu mal parida. Bueno, pois nós intentamos facer unha cousa. Sabe vostede o que fixemos? Foi abrila, non estar como estaba, abandonada durante 4 anos que non se fixo nada. Efectivamente, ora necesita arranxos. Como non vai necesitar arranxos? O paso do tempo, pois hai que arranxar un montón de cousas. Hai que arranxar, fíjese vostede, por falta de mantemento, como eu digo, por falta de mantemento as pistas de atletismo. Hai que arranxar por falta de mantemento o pabellón municipal, o Gatañal. Hai que, por falta de mantenimento, o Keniata. Sabe o que lle pasa ao Keniata, que tan de moda está? Que os campos se funden. Claro, pois se funden. Pois estou falando en plan deportivo. Hai outras cousas, hai máis cousas, na cultura, pero estamos falando do deporte, eu non me vou aos presupuestos, estou falando de deporte. E pasa o que pasa na piscina. A piscina ten un grave problema, e dixémonos de tonterías, hai que tomar medidas. Os cangueses e as canguesas non se merecen o que está a pasar. Vostedes teñen que facer algo, son os que están gobernando, que aquí parece que ora por intentar ou arranxar a piscina, que foi o que se fixo no seu momento, a culpa temos nós, ainda por encima. Nós hemos de estar no nicho e ainda hemos de ter a culpa de todo. Hemos de ter a culpa de todo. En todo caso, mire, eu aquí non veño a provocar a nadie, nin a... Me gustaría, pois o que acabo de facer, ver o que cada un pensa, pero nós pensamos que a piscina hai que tomar unha medida. Creo que é mellor licitar, queremos licitar que unha empresa a poida coller, e que sea esa empresa a que, de alguna maneira, teña que cubrir os gastos. Gastos, pois, de maquinaria, por exemplo, que ahora mismo, xa non da hora, isto xa se denunciou moitos anos, había máquinas que non tiñan ni sillín, e moitos ciudadanos que iban ali, pois, non podían... O que temos que facer é, de alguna maneira, corrixir todos esos fallos. Eu, de momento, non pido nada máis que, de alguna maneira, se poñan as pilas e o fagan. Bueno, creo que tivo un lapsus, no varios, pero vamos ir aos importantes. Nós, Alternativa, non formamos parte do goberno, ese que vostedes acaba de inventar, vale? Para empezar. Tivo un lapsus, ben. Eu non dixen que Cangas non se merecía esa piscina, dixen que o que non se merecía ese saco sin fondo de problema económico. Ben, lle reitero, a primeira obra se fixo no ano 2022 nesa piscina, non sei quen gobernaba, non me acordo, pero se fixo no 22 esa obra, pode o comprobar, ben, ao mellor gobernaba eu, non sei, non fixo nada, sí, mire, nós empezamos no 19 ese expediente, pero porque o fixemos con todos os membros desta corporación, e nós decimos que se convoca a comisión de estudio, porque esa comisión de estudio ainda está designada membros da corporación anterior, porque con esta nova corporación non tivemos unha sola reunión desa comisión, na cual podemos falar deste borrador. Ben? A Alternativa é a que presenta unha emenda aos orzamentos municipais onde pide que se designe unha cantidad económica justamente para levar a cabo isto. E que, además, reitero, se pode ver perfectamente no pleno no que se aprobou isto en febreiro do 24, con esta corporación actual, donde se di que os pasos se van a levar e se acorda a moción e se aproba. Ben? Tamén lle recordo, as obras dos vestuarios das pistas tamén foron no 22. Ben?
Tamén lle recordo, estiven cun orzamento de COVID do ano 20. Oxala tuveramos 4 millóns encima, como hai en este momento, verdade? Correcto, señor Fran Soliño. É dicir, aquí non se trata de votar... Eu podo poñerme aquí a decir que todo o mundo lo hizo enormemente fatal e xa está. Non se trata de eso. É que esta moción non se trata de eso. Para nada, en absoluto. Absolutamente para nada. Ben? Se trata de que sigamos dando pasos para que certos servicios sexan de verdade 100% eficientes. E lle recordo a toda a veciñanza que esta corporación inteira, con todos os partidos políticos aquí presentes, forman parte desa comisión de estudio. Nesa comisión de estudio se acordou que memoria e o informe económico. Esa comisión de estudio tivo diferentes reunións cos técnicos da Universidade de Santiago de Compostela para determinar cal era a figura. Esta comisión de estudio e esta corporación acordou a aprobación inicial dese estudio económico, a exposición pública e a aprobación definitiva. Ben? Volverá a facer a comisión de estudio para falar e ver como avanzamos no borrador de empresa pública. Creo que non se está pedindo aquí nada raro nin difícil de poder conseguir. Por qué? Porque de verdade nos creemos firmemente, porque así o dio ese estudio que aprobamos nesta corporación, que a forma económica e máis eficiente para xestionar esa piscina municipal. Ben? Que mentras se resolva eso, é na propia comisión de estudio na que a mellor teríamos que falar se teríamos que facer algún tipo de contrato. Pero recordo, a día de hoxe non é a empresa a que ten que arreglar esas máquinas, é o Concello. Quen ten que arreglar a infraestructura total das piscinas é o Concello. Porque o contrato, que eu non quixen decir que non firmou, pero lle dixen que había sido un gran erro, ben? Está dando enormemente problemas e esa é unha realidade e os usuarios se queixan todos os días. Entón, simplemente esta moción é para avanzar, non para andar criticando de e yo más. Remataron as quendas para intervir. Podemos pasar a votación, pero sí que é certo, eu só quería engadir que máis alá de todas as maneiras que se poidan xestionar para esta empresa, digo, para a piscina, que ademais estamos de acordo no tema da municipalización, aquí o grave e o terrible é que a piscina en sí parecen as 7 pregas de xito para o pobre Concello de Cangas, non é algo novo de agora. Tiña razón Fran, que dicir, unha piscina que ten 10 anos non pode ser que tuviéramos que ter invertido prácticamente nos 2 últimos anos medio millón de euros e queda outro millón que gastar, como decía Geno, na piscina, co cal o problema é o edificio en sí. E aquí fala son calquera técnico e se dice que ese proxecto era catastrófico e era unha merda, perdoádeme a palabra. Pero hai que asumilo, que realmente é un serio problema que temos e que seguiremos tendo, e que realmente a que impuxo unha cuberta de madeira nunha piscina, pois tamén había que darlle un premio, non sei a que, pero igual merecía un premio, por non decir outra cousa. Entón, eu digo porque realmente creo que no fondo todos somos conscientes de que é un problema de dimensións bíblicas. Pero, bueno, agora que vamos a facer? Evidentemente non sería unha xestión responsable, creo eu, nadie pensa aquí botalo abaixo. Haberá que ir remediando, bueno, pero está ben... Está ben, sí, é certo, xa che dixen que o obxectivo é a municipalización, pero hai un problema moito máis grande que subxace, que é como naceu a piscina en sí. Pero, bueno, vámoslo deixar para outro pleno. Non quero decir eso, quería decir que o proxecto igual non foi o axeitado, e iso é unha verdade obxectiva, non é un invento que me estou facendo eu. Pasamos a votar. Votos en contra, votos en contra, ben, 9 votos en contra do Partido Popular, abstencións e votos a favor. Queda aprobada, efectivamente, con 11 votos a favor. Ben, como decía, esta era a última moción do pleno de hoxe. Están as dacións de contas a disposicións dos concelleiros, e concelleiras. Agora vamos a pasar, como cada pleno, o turno de rogos e preguntas que farán en primeira orde os concelleiros que pidan a palabra. Podemos comezar con Vitoria e despois damos turno ao público. Vitoria, por desintervir. Bueno,
As miñas son rogos e preguntas todas xuntas, non necesito que se me contesten agora, aínda que é certo que nunca se me contestou ninguna por escrito, aínda que se dixo que sí. Primeiro, hoxe é o tercer pleno o que se me proíbe o dereito á réplica e o recoñece o Ron é a única persoa que non se me permite, e o digo porque a pedín e se me denegou. Quero recordar que se acordou que non se iban a modificar as mocións dos veciños e das veciñas, entón pido un rogo que nos aclaremos, vale? Creo que é bastante importante. Preguntar por que as mocións que se presentan por parte da alternativa dos veciños non se presentan e non se envían, aínda que sexan aprobadas a outras administracións, porque xa van varias, non existe minuta en ningún dos expedientes, non se dou traslado nin das nosas peticións á Xunta de Galicia nin nada das mocións da alternativa dos veciños, non sei se isto sucede con outras mocións. E tamén un rogo que varios veciños nos trasladaron é que pediron reunións con algúns concelleiros e concelleiras e que aínda que fai xa varios meses que así os pediron, a día de hoxe aínda non conseguiron que se lles concederan. Entón, bueno, simplemente, pois, eso, que a xente se está preocupando. Eu lle trasladei que polas festas do Nadal posiblemente se retrasaría todo, estábamos todos de fiesta, pero, bueno, que por favor as axendas se movan porque hai casos así un pouquiño importantes. Eu, neste caso, casi devolvo a pregunta. Me dicen que dende Secretaría se está dando religiosamente acceso a todas as peticións que están entrando. Me está comentando tamén o secretario que efectivamente dende Secretaría se traslada cada moción, cada pleno. Lle digo un exemplo. A petición que se fixo os orzamentos da Xunta non saiu deste Concello. Existen dúas máis nas que o punto 1 pon que se dé traslado a esta administración, a esta administración, a esta administración, a ninguna. Entón, por exemplo, en concreto, esa podo confirmarche. Sei que existen máis porque os comprobamos todos, entón, que se teña coñecemento. Ben, considerámoslo unha reclamación acertada e o comprobaremos debidamente. Algún rogo ou pregunta máis por parte de Vitoria? Si non, xa sei. Pero digo, rematache, Vitoria, ou podemos... Rematache, sí? Vale, perdón. Bueno, eu teño unha pregunta que ten que ver coa famosa obra que se está facendo en Rodeira, porque estes días atrás hubo bastante chuvia, e entonces ali na obra que están facendo inundouse con bastante auga, se puseron ali unhas bombas de achique e se podía apreciar como no río que pasa, que é o que vai directamente ao mar, iba toda esa auga chea de barro, todo ese vertido, iba para o río, iba directamente para o mar. Incluso se podía apreciar como no mar se distinguía unha liña de onde estaba todo o mar afectado por ese vertido. Eu quixera saber se abriu un expediente. Bueno, vamos a ver, eu vou volver a preguntar por cuarta vez, se o fixen 4 plenos seguidos, me gustaría, non sei se, saquei un rogo máis que unha pregunta, por si se pode asfaltar ou botarlle cemento na subida a San Roque no paso elevado. Sí, vostede me dixo fai un mes que iban a facer non sei que, pero o tema está igual, os veciños xa se queixan, é tan difícil votar e despois facer o que vayan a facer para que os veciños, os coches, non teñan problema? Ben, o que teñan que facer, fágano. Quixera tamén, pois, outro rogo, é certo que choveu moito, é certo que fai non sei canto tempo bachearon, pero hai un montón de carreteras con buracos, sobre todo por as aldeas, por aquí tamén, por o centro, pero hai un montón de buracos. Outro rogo, me gustaría que se quitaran, se pode ser, estes badéns que se puxeron fai moitos anos de goma, non todos os que están ben, sino os que están un sí, un no, un sí, un no. Por exemplo, por poñer un caso, o que está aí na actuación número 5, no aparcamento, que os coches, a veces, por evitar os que están postos, van hacia outro lado, calquer día vai haber un accidente. E despois, volvo a preguntar que se vai facer co feísmo no que estamos metendo a Cangas.
Nas aldeas hai un montón de, bueno, non de andamios, sino de vallas, pois por caídas de muros, camiños cortados. Eu agora me fijo, xa preguntei outro día, hai unhas vallas e agora se cortou o paso por o Boni. Eu quero pensar que, bueno, que iso vai estar aí pouco tempo, porque iso realmente é un feísmo. Hai vallas, hai unha cinta, hombre, do Boni para cá non se pode pasar. E ao lado, onde estaba o bar aquel, pois hai vallas tamén porque haya caído. Entón me pregunto que vai a facer o Concello para ese tipo de cousas. Cando cae, se vai informar o veciño, que o arranse, quer decir, que é un feísmo, hai vallas por todos os lados. Entón, como eu creo que Cangas non se merece iso, que estemos vallados e cada día se corte un paso, sobre todo o Boni 6, que a xente pasaba por aí, ora está cerrado, eu creo que iso hai que evitalo. E acabo. Eu me gustaría que foran, antes falando dos nichos, me gustaría que foran un día que falamos aquí, que foran ao cementerio. Que pasen por o cementerio. Porque van a ver vostedes o que é realmente bochornoso mirar algún nicho o que está salindo del. Con estas aguas, creo que o falamos aquí, xa fai tempo, o falamos, non se tomaron medidas, non sei que medidas van a tomar vostedes, pero eu lle digo que vayan hacia ali e que miren como está actualmente algúns nichos, a de porquería que está salindo. E me gustaría ver se hai posibilidad de tomar medidas, nada máis. Si lle parece ben, respóndolle a das vallas de aí, desa zona que vostede nomeou máis céntrica. Sí. Ben, como sabe, aí hubo desprendementos das fachadas de 2 edificios e evidentemente as vallas son un elemento de seguridade para evitar que poida producirse algún accidente e manteránse as vallas mentre non se solucione o problema. Por exemplo, hoxe mesmo unha das propietarias dun dos edificios, o que está coberto de azulejos marróns, que caíron algúns azulejos, estivo precisamente hoxe mesmo no Concello explicándonos cal era o tempo que lle iba a levar solucionar o problema, porque parece que ten problemas para que alguén lle vaya primeiro a aseguraros que parecen estar peor e, en segundo lugar, que ao final vai ter que facelo, cambiar toda a fachada e está tendo problemas para topar quen lle faga o presuposto. De todas maneiras, estamos encima diso e as vallas manteránse por cuestión de seguridade o tempo que sea necesario. Si é feo ou bonito, é o secundario. As vallas por seguridade vanse manter donde sexa necesario. Evidentemente non. Evidentemente non. Eu vou a responder o tema do cementerio porque eu creo que ademais xa respondemos esta pregunta. Hubo unha denuncia, entón Sanidade acudiu ao cementerio e informaron que non había ninguna irregularidade. Por tanto, quer dicir, se a propia institución que ten que manter o control... Logo, se queres máis ensinas, e máis, se queres un día vamos ata ali, non hai problema. Pero vamos, quer dicir que si se actuou e actuou de oficio a administración competente e considerou que estaban as cousas en orde. Por un momento non teño nada máis que engadir. Acétolle a invitación e vamos ali a velo cando queira. Bueno, eu quería facer un rogo e dúas preguntas. Un rogo é para precisar un pouco máis a situación das estradas que temos no noso Concello. Fai pouco, unhas persoas da rúa do Tobal, en San Roque, fixeronme un rogo para que solicitar ao Concello o seu bacheado o máis urxente posible, debido á gran circulación que ten esa carretera, sobre todo cando entrada e saída dos coches do colexio de San Roque. Preguntas, a primeira, gustaría saber a situación ou como está o proxecto que estaba previsto fai xa un ano a rúa que vai dende a aldea de arriba hasta Longán, que estaba previsto asfaltar, reparar ou non sei que. E terceiro... Ben, isto
Podo responder xa a esa pregunta? Vamos a ver, ese plan de reasfaltado estaba dentro do que era o plan máis provincia do ano pasado, bueno, ou máis concellos, como lle queiramos chamar a nova denominación a máis provincia. Ese executará xa en breves. Xa está... Sí, pero Está vamos... o contrato firmado, entregaron todo, en principio, con todo o estudo de seguridade, etcétera, empezará nun par de semanas, se o tempo permite. Pero xa está todo o procedimento feito e o contrato firmado, que podedes miralo pedindo acceso ao expediente. Perdón. A segunda pregunta é a situación dos campos de Cañata. O 27 de setembro de 2024 chegouse un acordo plenario da apertura de ditas instalacións que son instalacións municipais que acordouse abrilas ao público. E agora, según podemos escoitar na prensa, que é o boletín oficial do Concello, nos encontramos que se volve a pechar unha desas instalacións en base a un informe que non sabemos que informe nin se foi solicitado por este Concello para que se volva a pechar. Entonces queríamos saber cal é a situación real para non facerlle caso ao boletín oficial da prensa que temos neste Concello. En principio vouche a contestar por escrito, pero antes de deixar pensar para facer o escrito, vouche a dicir que as pistas e os campos son municipales e quen decide o que se fai nos campos municipales é o goberno actual, non os clubs, ni os presidentes dos clubs, ni ningún máis. De todas formas, hai un informe en onde di que falei co señor Soliño, falei co señor Rafa Soliño, que iba a dar o informe en onde di que hai que cerrar un dos campos se non quedamos en ningún. Ahora, si os que dicen que hai que abrir os dous, por min, mañán os dous, e dentro de mes e medio cerranse os dous e que vayan a jugar a ver a onde. Despois contestolle por escrito. De todas formas, repito, foi aprobado por a Corporación Municipal, non foi ninguén que decidiu abrir os campos. Aquí foi aprobado por o goberno, incluído a nós que somos oposición neste momento, pero bueno. Eu digo que está aprobado por un pleno municipal, pero tamén lle digo que hai un informe que di que se non se cerra un dos campos dentro de 3 meses non temos ningún. Usted que quere? Que quedemos sin ningún ou que cumplamos o acordo plenario? Gustaríame coñecer ese informe. Que dis? Xa que dixen así, xa que yo voy a dar. Non che dixen... Boas noites a todos. Eu quería facer 3 preguntas. A primeira é sobre contenedores. O 3 de xaneiro no Faro sale unha noticia e a pregunta é, bueno, tendo en conta que Cangas é o municipio que máis aporta económicamente a comunidade do Morrazo, se o goberno local considera que segundo a Mancomunidade do Morrazo a distribución dos puntos limpos de proximidade foi equitativa en función da distribución da contribución de cada concello, que é unha discusión que solemos ter, vamos, a equitativo. Sí? Podo? Vale, non sei se dicirlle se foi equitativo ou non, pero dicirlle que xa está en estudio a instalación de 3 deses pequenos puntos de limpios de proximidade que hai, por exemplo, un aquí enfrente, e que se van a engadir, xa lle digo, este ano 3 puntos máis. Non sei se iso lle parecerá equitativo ou non, pero vamos a intentar seguir aumentando, ali onde sea posible, este número de puntos. Alégrame que se incrementen estes puntos. Se Cangas ten 3, entendo que Moaña non levará 3 tamén e vou outros 3, no? Porque a parte equitativa vai sendo igualitaria.
Ben, é un punto recurrente, efectivamente, estes puntos, ademais, igual que en outras cuestións da mancomunidade, se consiguen a través de subvencións, polo tanto, é difícil justificar que deixes algún concello sen parte do material que se solicita. É como se queres usar a furgoneta dunha maneira equitativa ou algo así, que dicir, non todo é, sabes, que non todo podes repartir dunha maneira proporcional, cando ademais aí, en este caso, non hai un custe económico. Como xa saliu máis veces, sempre estamos confundidos nós, pois por iso. Despois, quería facer un rogo pregunta, vale? É sobre as instalacións tamén do Keniata. Hubo un pleno onde se aprobou a instalación dun desfibrilador nestas instalacións. Desafortunadamente, faleceu outro usuario hai pouco tempo. Entonces, facer unha pregunta, consultar se hai algunha data programada polo Goberno para dotar esta instalación dun desfibrilador. Ou se se vai a esperar a boa intención que ten o Club Deportivo de vender rifas para recaudar fondos para dotar do desfibrilador ao Keniata. Sí, no, que va a contestar. Como non vai haber desfibrilador? Claro que vai haber. O que pasa que Protección Civil Emergencias está facendo un informe, un estudio de toda a clase de desfibriladores e cando lle toque o Keniata pondrás ali. Pero eu agora que veño a un club en unha instalación que é de educación, que non é do Concello, que se monten rifas para montar un desfibrilador en un centro, eu iso non o miro moi claro. A min dame pena, a verdad, que teñamos que chegar a este punto, que un club quera facer unha boa labor social, cando penso que debería ser dentro do Concello. Espera. Por min ese punto está rematado e logo, sinto ser un pouco sobre as pedras da nave do Gea, que non entendo moi ben. Resulta sorprendente que ninguén no Concello saiba nada sobre as pedras da nave do Gea e nos deriven a costas e que a resposta se dé a través da prensa e non polos medios oficiais. A pregunta fixose no pleno, penso que deberíase contestar no pleno, pero bueno. De todas formas, consultaremos en costas o expediente a licencia de uso concedida no noso Concello por eles, sin saber nada ao goberno local. É curioso, hai unhas pedras que moveronse de Cangas, van para outro sitio e o goberno local non conoce nada ni o que se vai facer con esas pedras. E despois hai unha parte que eu creo que sí debería ter constancia o goberno, que había unha hilera de pedras no muro que tamén foi levada para a mesma zona. Eu penso que esa hilera de pedras é un bendo patrimonial de Cangas e non está incluída dentro de costas. Entonces, eu penso que sí ten que haber algún expediente, pero consultarei telemáticamente a ver se aparece algún documento por algún lado. Pola miña parte, nada máis. Boa noite a todos, señora alcaldesa, señores concelleiros, veciños e veciñas de Cangas. Eu quero facer un rogo en nome dos veciños e veciñas de Cangas que nos últimos tempos veñen manifestando a súa preocupación polo mal estado das fontes públicas do centro da nosa vila. Dende aí xa un tempo, moitas das fontes deixaron de funcionar e tápanse, péchanse, o que afecta tanto a estética como ao benestar das persoas que pasean polo noso Concello e que pretenden facer uso das mesmas. En concreto, fontes como a do Señal, Fonte Ferreira, as dúas que hai no Paseo Marítimo xunto á Confraría de Pescadores, a de Praza de Galicia, están inactivas dende aí xa un longo tempo. Pero a isto, ademais, temos que engadir a que está na Alameda Bella, nos Xardíns de Felisoaje, agora está dentro da zona vallada e, polo tanto, inaccesible e unha máis.
O mal estado, pois como digo, é o reflexo non dunha xestión deficiente das nosas infraestructuras e da falta, por suposto, de compromiso co benestar de veciños e de veciñas. Así que eu, de verdade, rógolle a este goberno que adopte as medidas necesarias para que estas fontes sexan reparadas e poñan en funcionamento no plazo máis breve posible. Perdón. Sin ningún concelleiro ni concellera máis quere intervir, damos esta sesión por pechada e damos agora palabras ao público.